Bueno, boas noites a todos, a todas. Abrimos este pleno ordinario do mes de novembro. Se lle parece a todos os grupos, eu creo que este mes foi un mes luctuoso e penoso para o que foi algún membro desta corporación e mesmo tamén alguén que foi concellal na mesma. En este caso me estou referindo ao señor Pouso Faro, o pai da compañeira Herminia. Estoume referindo ao que foi concellal Bernardo Santos, que tamén faleceu. Estoume referindo en este caso tamén por solidaridade con Vítor Reiriz, que tamén falleceu seu pai durante este mes. Se lle parece a todos, pois vamos a manter un minuto de silencio antes de comenzar este pleno. Pois moitas gracias, descansen en paz. O primer punto sería a aprobación, se procede, da acta do pleno ordinario, en concreto a do día 28 de outubro. Se non teñen ningunha suxerencia ou ningún cambio que haxa que facer, dámola aprobada por asentimento. E o punto segundo é a aprobación da concesión da medalla de Ribeira á primeira corporación democrática e a adopción dos acordos que procedan. Como ben saben, a primeira corporación tuvo lugar no ano 1979. Foi a primeira corporación democrática despois do que veu a ser as eleccións locais de aquel ano. Foi unha corporación na que estuveron representadas todas as sensibilidades, entendo que en aquel momento había, desde grupos de centro, grupos de dereita, grupos como o socialista e grupos independentes e grupos máis á esquerda en aquel momento tamén do que podía ser o Partido Socialista. En este caso, creo que todas as sensibilidades do arco ideolóxico podían estar representadas en aquela corporación. Unha corporación na que había unha comisión permanente na que estaban representados todos, na que hubo un goberno en minoría, en aquel caso da UCD, creo que con 5 concelleiros, e que creo que representa en este 40 aniversario do que é a súa toma de posesión, pois os valores que en aquel tempo creo que rexiron a democracia española, que durante moito tempo son os valores que creo que seguiron primando en esta sociedade, eses valores que chegaron a falarse de esa transición tantas veces louvada, e creo sinceramente que despois de 40 anos, unha vez que, lóxicamente, aquelas persoas que todavía temos a sorte de que estén entre nós xa non son moitas, todas superan ou rondan o que son os 80 anos e, polo tanto, creo que a única forma de homenaxear a aquela corporación polos valores que podía ter é tendo o reconocimiento do que é unha medalla Ribeira. A medalla Ribeira está pensada en persoas e institucións e creo que nada máis pode representar a un concello que quenes foron os seus representantes e ademais quenes o exerceron de unha forma, creo que tan exemplarizante e que tantas veces nos gustaría ver repetidas. E por iso que se pensou que eran merecedores de ese reconocimiento polo que levan feito por este concello. Igual que en outras ocasións temos reconocido a todos os que tuveron o destino de Ribeira nas súas mans como rexedores do concello,
creo que tamén aquela corporación está pois nos mesmos niveles de distinción como para que así o recordemos. Esa é a proposta que se fai e, lóxicamente, son os grupos os que, por maioría, pois teñen que acordalo. É verdad que creo que hai un erro nunha do que son as actas que se tomaron, no que se decía que o acordo de traerlo ao pleno era unanimidade, e non foi así, foi por maioría. Hai un grupo que en ese momento o cuestionou e, lóxicamente, pois aquí está no momento de ratificalo como así foi, e creo que, en todo caso, o único que fago con esta intervención é aclarar algo por si, lóxicamente, ese grupo se podía sentir ofendido porque a acta non recollera o que efectivamente pasou, que foi por maioría, non por unanimidade. Así que os grupos que deseen intervir, señor Ferrón, ten a palabra. Boa noite xa a todas e a todos. Ben, o noso grupo está en espírito de aprobar esta proposta de concesión da medalla de Ribeira, pero sí que queremos, a raíz deso presentamos unha emenda que non, sin querer entrar en discursos que motiven, que creo que, bueno, pois un pouco obvia a justificación, que creemos que máis acorde, máis fidedigno, máis acorde que a realidade histórica de España, de que se fale, en vez de primeira corporación democrática, da primeira corporación do actual período democrático. E, bueno, penso que se podía aceptar esta denominación porque, bueno, non sei, digo, parece demostrado na nosa historia, non, que despois do franquismo, pois está este período democrático, pero anteriormente hubo outros períodos. Pero, como dixen que eu non me quería, quero buscar ou queremos colaborar a que se encontre o consenso neste tema, non quero tampouco, non me quixera estender en esta exposición e, polo demais, estar de acordo fundamentalmente cas palabras que anteriormente dixo o señor alcalde. Moitas gracias. Moitas gracias. Señor Vilas, ten a palabra. Perdón. Ten máis votos que a min. Sí, conteinos mal. Ten a palabra, señor Vázquez Covas. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois, dicir que este Concello ten xa concedido diversas honras a políticos que foron membros desta corporación, deste pleno. Refírome a, por exemplo, o homenaxe que se lle fixo aos 4 alcaldes do actual período do réximen do 78. Incluso un alcalde ten, pois, o nome dun pabillón de deportes da súa parroquia. No Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego consideramos que non é prioritario dar honras a políticos, e iso creemos nós que dar as honras a políticos estáse convertendo nunha especie de tendencia neste Concello. Por outra parte, pensamos que os políticos xa temos a honra de ser membros desta corporación e representar aos nosos veciños. Ademais, tamén, según como se mire, se pode agraviar a outras corporacións, porque, efectivamente, se lle vai dar a primeira corporación do réximen do 78, pero tamén podía ser, por exemplo, a primeira corporación despois do 23F. Por que non? Pois, dicir que nós non estamos de acordo con dar medallas a políticos por facer o seu traballo. Creemos que estas medallas deben ser orientadas máis a xentes, a colectivos da sociedade civil. Tamén quero deixar claro que, como poden supoñer, non é nada persoal, nin é que seamos insensibles, pois en esta corporación a que se pretende manexear, pois hai 2 políticos, 2 membros que foron do Bloque Nacionalista Galego. E digo que para nós non é prioritario porque nós temos outras prioridades. Por exemplo, voulle dicir unha. Nós consideramos que é máis prioritario retirar, por exemplo, as honras e tamén as rúas
a xerarcas da ditadura pois que ainda están no noso rueiro, como é o caso de Rodrigo Bautista, o Conde Bandellano, en fin, Otero Goyanes, retirada de fillos adoptivos. Creemos que iso é máis importante que homenaxear a políticos. No informe do señor secretario di que, bueno, os requisitos e os trámites para a concesión destas medallas de honra e de distinción, pois que habería que elaborar un regulamento especial, porque o regulamento que había en Ribeira, que é o do ano 85, pois xa foi derogado, non? A verdade é que di, parece preceptivo que o Concello proceda a aprobar o devandito regulamento. Cando se homenaxeou os 4 alcaldes xa non existía o regulamento. Hasta creo que faláramos unha vez de facelo. Cando se lle puxo o pabillón de deportes ao alcalde Torres Colomer de Palmeira, tampouco existía o regulamento. E agora tampouco existe o regulamento. E seguimos sin el. E claro, que significa seguir sin ese regulamento? Entre outras cousas, significa non darlle participación á xente. Porque a xente podía participar, a sociedade podía participar nos nomeamentos, podía facer propostas, podíamos facer propostas os diferentes grupos políticos, e aquí todas as honras que estamos dando son todas a proposta do grupo de goberno, que o propón a Xunta de Voceiros. Pero en un regulamento de honras e distincións podría participar tamén a sociedade civil, asociacións, colectivos. Pois mira, este ano un colectivo podía propoñer a isto, o outro podía propoñer outra cousa, e chegar a un consenso entre todos. E así, pois nos estamos limitando ás propostas que nos fai o grupo de goberno. E creo que, a ver se desta vez xa é a última, que traemos as honras de ninguén sin que teñamos o noso regulamento como parece que é preceptivo e deberíamos de ter, se queremos dar medallas e honras. O noso grupo vai a votar en contra. Moitas gracias. Gracias, señor Vila. Gracias, señor alcalde. Boa noite a todos. Bueno, desde o Partido Socialista consideramos xustificado este recoñecemento á primeira corporación democrática despois da longa noite de pedra. A consideramos oportuna, necesaria, así como que volvan a citarse a poder ser nesta casa consistorial os superviventes desa corporación. Tras 40 anos, para intercambiar recordos, experiencias, e tamén falar sobre a Ribeira de onte e a Ribeira de hoxe, para poder deixar unha imaxe para o recordo da democracia e a liberdade desa histórica corporación. Imos a votar a favor da proposta. Gracias. Nada, simplemente decir que o regulamento... perdón, señor. Tenga a palabra. Bueno, por nuestro grupo, como ya le he mencionado a usted, señor alcalde, todo nuestro apoyo en esta propuesta. Señores del BNG, yo ya sé que ustedes tienen muchas prioridades. Yo creo que esta corporación y las anteriores han procedido a diversos nombramientos y, si no me falla la memoria, yo creo en algún momento, yo creo que han entrado diferentes políticos de todas las ideologías. La mención que nos hace Suma Ribeira, bueno, entendemos que es un pequeño matiz ahí que tampoco tendríamos inconveniente en que se redactase de esa manera. Y nada más, todo, como he dicho, todo nuestro apoyo a la propuesta de la alcaldía. Nada más. Bueno, gracias, señor Mariño. O que quería decir, ou empezaba a decir, é que entendo que o que podría estar derogado do noso da nosa ordenanza sería en todo aquelo que supuxera a lei de bases ao ROF. Non sería o caso no que é a distinción por unha maioría absoluta. Pero, dito eso, eu creo que discutir entre os grupos de as súas motivacións non me parece lóxico, é dicir, o respeto e asumo tamén a opinión do bloque. Creo que outros temos unha opinión diferente para ensalzar precisamente esos valores que representaron. En canto á emenda do señor Ferrón, pois nos parece unha emenda que, evidentemente, en aras a buscar
ese consenso non temos tampouco inconveniente en que se vote non eso, porque o que se vota é a distinción, pero que se recolla cando menos o que é a súa sugerencia en canto á redacción dese acordo. Así que, se lle parece, pasamos a... Un segundo, podría una mención que me olvidaba. Mencionar que mi compañera Herminia se ausenta por su padre participaba en esta primera corporación, entonces considera que se ausenta en esta votación. Moi ben, creo que podría estar perfectamente, porque non creo que fora incompatible o feito, pero evidentemente a sangre tira e, polo tanto, respetamos tamén a decisión que toma. Se lle parece, pasamos a votar. Votos a favor da aprobación da concesión da medalla de Ribeira á primeira corporación democrática desta etapa. Pois son... 17 más 2. Sí. Son 9 PP, 2 PSOE y 5 PP. Somos 19, va a haber votos en contra, 2, faltan 2, somos 19, 17 a favor, con 2 en contra, polo tanto, queda aprobado. O seguinte punto é o de desafectación do inmoble do Matadoiro. Saben que se truxo aquí o que foi o inicio do expediente, que saleu tamén a exposición pública. E do que se trata, pois evidentemente, é unha vez que eso saleu a exposición pública, seguir o trámite do que tiña que ser a desafectación, para o cual se exige a maioría absoluta dos membros desta Cámara, e posteriormente sacar a subasta o que son os bens do Matadouro. A razón do mismo, pois, ten que ver co que ten mudado a lei, no sentido de que en estes momentos os concellos non temos, digamos, a competencia nin a necesidade de ter que dar ese servicio como público aos nosos veciños, que no seu momento, cando se fixo a inversión, tardouse en poder abrir o que era esa infraestructura, porque basicamente non era do interés de ninguén. Posteriormente, pois, tuvemos, creo que a fortuna de que un empresario si considerou que podía ser beneficioso para a creación de riqueza no noso concello. Foi o único en ese momento que participou no que foi o concurso público e posteriormente, bueno, procedeu a facer as inversións que tiña pois presentado na súa oferta. E, por outra parte, pois a empresa que nestes momentos ronda ao rededor dos 35 traballadores, pois está, digamos, tendo unha actividade que creo que é superior á que o propio empresario pensaba, facendo bastantes exportacións a países do ámbito da Unión Europea, e o que pretende é ampliar o que son as instalacións e ampliar o que é a súa empresa. Para iso, lóxicamente, o feito de quedarlle aproximadamente, non sei se me equivoco, pero estamos falando duns 17 anos de concesión, co cual, ao finalizar esos 17 anos, toda a inversión que pudera facer lle corresponde ao Concello. Lóxicamente, o primeiro que lle plantea ao Concello é se eu todo o que agora pretendo invertir teño que amortizar en 17 anos e a parte vai a acabar sendo para o Concello, lógicamente eu esa inversión levaría para outro lado. Por lo tanto, eso é o que lle leva a instar ao Concello a que poder renunciar á concesión e a que o Concello saque o que é esta infraestructura a subasta. A partir de aí, lóxicamente, o Concello necesita a maioría absoluta, no último trámite na tuvo, e iso levou que o propio empresario en estes momentos comprara o que foi unha antigua nave que hai no lugar de Dodro, pensando en que a inversión sí ou sí vai na a facer, seguiría que a concesión en todo caso en Ribeira vai a facer. Por lo tanto, tamén creo que existe o risco realmente certo de que unha empresa en expansión pois que se nos pudera ir de Ribeira. A partir de aí, o que tiñamos que facer era valorar o inmueble, un inmueble que está valorado en aproximadamente, se non me equivoco, en 1.056.000 euros, que sería o precio de partida do que é
o lugar onde se ubica, é dicir, unha parcela de 7.892 metros que incorpora aquel triángulo que no seu momento o Concello ou o alcalde manifestou no pleno, é dicir, este triángulo que figura de azul está incorporado hasta sumar eses 7.800 metros, é dicir, é unha superficie de 567 metros que está valorada, e eu podo dicir, porque tamén creo que surgeu unha polémica ou pequena polémica no anterior pleno, a maior cantidad da que no ano 17 se valorou no mismo lugar, é dicir, no polígono industrial, outra parcela que quería permutar co Concello para poder ampliar o que é as súas instalacións. A parte deso, hai unhas inversións feitas que rondan o 1.244.438 euros, dos cuales, ao haber transcurrido un tempo da concesión similar ao que sería o 24% do total, pois significa que prácticamente 300.000 euros de esa inversión xa serían a propiedade do Concello. Que quer decir eso? Pois que no momento que salga a subasta, lóxicamente, gane quen gane, vai a ter que, a parte do 1.056.000 euros, repercutir no Concello esa parte da inversión que xa asumimos como propio. Por lo tanto, estamos falando prácticamente de 1.400.000 euros o que vai a salir a subasta, que sería os ingresos que o Concello pois ten que, en este caso, recibir, en caso de que alguén se presente, e, por outra parte, pois no seu momento tamén, lóxicamente, é un ingreso que na anterior corporación tiña un destino, pero lógicamente é esta corporación en todo caso o que o ten que volver a fijar, inda que supoño que para os grupos que estaban presentes ese destino, pois cando menos supoño que seguirán pensando que tiña que ser o mismo. Dito eso, pois todos os grupos que deseen intervir poden estar no uso da palabra. Señor Ferrón, ten a palabra. Ben, xa na anterior, no pleno onde se tratou sobre este tema, aportamos unha serie de argumentos ou opinións do noso grupo con respecto a isto, non? E un pouco encadrado de que en principio no noso grupo, en Suma Ribeira, pensamos que hai que ser especialmente coidadosos ou especialmente tratar con especial cuidado cando do que se trata de enxeración de bens que son patrimonio do Concello, patrimonio da cidadanía deste Concello. Ben, xa da anterior ocasión expuxemos a idea de que nosotros queríamos, sin cuestionar valoracións técnicas, pero a mellor outras tasacións feitos por outros especialistas levarían outro tipo de valoracións. E nosotros entendíamos que non se valora moi adecuadamente o metro cuadrado, pero aparte deso, sí que se nos explicou que había, bueno, porque plantexáramos no anterior pleno que había unha diferencia nas medicións según o que se aportaban distintas partes do expediente. Ese tema dos metros cuadrados nos quedou aclarado, pero tamén é certo que nosotros pensamos que a maiores do que aparece no expediente, a maiores o Concello fixo unha inversión cun vial de acceso a esa propiedade por un custo de 77.000 euros e que aportou un camión que era a propiedade do Concello. Ben, e en canto aos investimentos realizados pola empresa, non temos maior información sobre eles, máis que unha valoración que ora se tasa nas cifras que antes se dixeron. E ben, a nós sí que nos interesaría que se poderan cuantificar ou que poderamos cuantificar, porque esta empresa creemos que, non sabemos en que porcentaxe, en que dimensión, recibiu subvencións para eses investimentos de fondos públicos. Entón, a noso entender, esta non é unha empresa sin ánimo de lucro, non é unha que isto vaya dunha entidade, dun ente público entre ente público, e ao noso entender, estas cantidades recibidas de fondos públicos non nos parecería lóxico que outra empresa
que puidera competir con isto tuvera que entrar en competencia a hora de ter en conta estes fondos, non? E eu creo que os fondos que foron fondos públicos, fondos aportados por todos, pois deberían de entrar de outra maneira no campo da libre competencia ou no campo da valoración que faga o Concello desto. Ben, tamén figura no expediente, se non nos equivocamos, que houve anos nos que esta empresa tivo perdas que se fixo cargo delas o Concello. Non sabemos tampouco cuantificalas, pero quizáis tamén sería un elemento a ter en conta de que si por parte do Concello se axudou ao funcionamento desta empresa en épocas en que seguramente polo convenio que había balanzo era negativo. Decir tamén que segundo que nos informamos e que creemos que é importante que se saiba, si esta enaxenación se levara a cabo para esta empresa privada, esta empresa tería, según o compromiso, de permanecer coa mesma actividade durante 15 anos. Decimos nós, durante só 15 anos ten que permanecer na mesma actividade. Entón, enténdese que despois desos 15 anos esa empresa podería dispoñer deses terreos para o que considerase conveniente dentro do libre mercado, sin ningún tipo de lastre histórico de como se accedeu a elo. E outra cuestión a ter en conta, creemos tamén que debería contribuir de alguna maneira, se hai un abano de posibilidades en poder facer unha tasación, pois ese abano debería de contribuir a que esa tasación se fixera alza, e cando menos nunha primeiro intento, non? Porque isto sale a subasta. Me supoño eu que se ninguén lle interesa o precio da subasta, este Concello terá capacidade para intentar retomar esa situación. En todo caso, un tema que creemos que se debe ter en conta e que para nós é salientable é que alugueiro, se non nos equivocamos, o alugueiro anual destas instalacións, bueno, estamos falando dun alugueiro mensual que paga por estas instalacións de 250 euros ao mes. Bueno, vamos a ver, un alugueiro a nivel de se falemos similitude de subvencionado a un nivel de industria con asistencia social ou algo así, non? Desde noso entender, claro. E creemos que son elementos que debían de ter en conta, non? Entón, en principio, e escoitando, por suposto, como sempre procuro esforzarme as intervencións de outros compañeiros, outras compañeras do Pleno, pois xa, en principio, esta é a nosa aportación con respecto a este tema. Moitas gracias. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois, como di o informe do secretario, os matadoiros non son un servizo público, ningunha competencia propia da administración local na actualidade. Na actualidade, é verdade que a xestión municipal é de maneira indirecta, xa dixo vostede que tiñan uns 35 empregados, e esta empresa ten hasta o ano 2037. Que eu saiba, non tuvo pérdidas nunca. O Concello tuvo que aportar algo, pero porque se rompeu o equilibrio financiero, se eu mal non recordo do contrato ou algo así, pero o que é pérdidas da empresa non, a mí polo menos non me consta. Bueno, o noso grupo creemos que na desafectación é moi importante a valoración técnica. E tamén é moi importante seguir o procedimento que hai para estes casos legal de maneira escrupulosa. A valoración técnica xa está aclarado unha pequena disfunción que había, que non teñemos moi claro, que era o 2 metros, xa sabemos que son 7.892 metros cuadrados, mas ao mesmo tempo para nós é moi importante dúas cousas. Xa sabemos que a demanda é pouca, tamén hai que dicilo, non é que estemos aquí prestando un servicio a centos de carniceiros, nin a 20, nin a 30, en fin, non quero aventurar cifras, pero é moi pouquiña a demanda que hai. E nós o que queremos, de todas maneiras, é que se garanta o servizo e que se garanta o emprego. O servizo creemos nós que se garante ca cláusula que di que polo menos durante 15 anos mínimo pois a instalación ten que dedicarse pois a matadoiro e actividades vinculadas, non? E o emprego, pois
non se está solamente garantindo, sino que se vai a aumentar ou mellorar as instalacións, claro. No pleno extraordinario de agosto, aquí se verteron uns comentarios pois que sembraron certas dúbidas sobre os empregados públicos. O noso grupo quere manifestar a nosa confianza nos técnicos municipais, na súa profesionalidade e no seu bo facer. E temos que dicir que sempre, ante calquera consulta ou dúbida, estiveron e están coa mellor disposición sempre o trato correcto para aclarárnosla, independentemente de que nos parezca ben, nos parezca mal, pero sempre tuvemos a súa profesionalidade e sempre a súa asistencia sempre que o necesitamos. Porque non me parece moi xusto cos traballadores públicos deste Concello as críticas que se verteron aquí. O resultado desta desafectación, nós creemos que o Concello debería cometer unha serie de actuacións en unhas infraestructuras que para nós son unhas necesidades para este Concello. E llevou a dicir dúas delas. Algúna delas xa temos comentado en este mesmo salón. Unha delas, nós creemos que se debe ser o Club de Remo. E quero aproveitar tamén para felicitalo polos seus éxitos, dos que tan orgullosos nos sentimos cando os vimos remando en Donosti, na Concha, pois, verdad, eu estaba cheo e creo que non solamente os riberenses, sino en Galiza, estaba cheo de ver unha trainera de Galiza ali, e, bueno, a ser de Ribeira, pois xa se imaginan ustedes a alegría que tiñamos, non? E, por outra parte, creemos tamén que outra infraestructura moi importante para este Concello, eu creo que fundamental, é a nova biblioteca. Por eso, recentemente aprobamos a adquisición dun inmoble para restaurar e para dedicalo a eso. E tamén aprobamos unha moción que trouxe o noso grupo municipal, o do BNG, para construir unha nova biblioteca para Ribeira. Eu por eso, señor alcalde, a outra vez xa veu, pero esta vez quero, se é posible, que figure explícitamente en este acordo que vamos a tomar, que estas dúas infraestructuras se terán en conta co resultado desta desafectación, se destinarán cartos para leválas a bo fin. Non sei a maneira en que teñen que ser legalmente figurar no acordo, pero se se pode, quero que figuren explícitamente. É unha petición que lle fago, máis nada, e moitas gracias. Moitas gracias, señor Vilas, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, nos distintos informes de Secretaría e Alcaldía non se definía a superficie da parcela do ben inmoble a desafectar como era oportuno. Dada a aclaración aportada neste momento sobre a superficie deste ben a desafectar e incidindo en que tamén debe comunicarse a alteración do ben inmoble na xerencia do Catastro de Galicia, imos a votar a favor da desafectación do inmoble do Matadoiro. Esta actividade industrial que se desenrola no noso municipio, alo menos por 15 anos, non debemos perdela. Gracias. Señor Vilas, señor Marín. Señor alcalde, según la ley de contratos, el artículo 223 y en el pliego de cláusulas administrativas, en la cláusula 24, nos hablan que para resolver de forma anticipada, sin leer esos artículos y esas cláusulas, nos habla en casos de muerte, de insolvencia, de demora en plazos, de suspensión de trabajos, de falta de conservación, de impago de canon, de no depuración, etcétera, etcétera. Si leemos los dos artículos mencionados, no aparece como causa de resolución la exclusión del servicio prestado como servicio público. En todo caso, hay que justificar la razón de interés público que asiste a su supresión, por lo que la resolución anticipada no estaría justificada, salvo acuerdo. En el expediente, señores, hay una aparente, digamos, voluntad de cerrar un acuerdo, que, ojo, parece referirse al pago de la inversión realizada mediante la atribución a la concesionaria del 52% del precio de venta, para lo que se solicita que se diferencie la parte del precio del ayuntamiento y la parte del concesionario. No hay elementos que refieran un compromiso firme. En caso de acuerdo, habría que conocer los términos para comprobar que no supongan un perjuicio al interés público municipal. Y atención, para valorar un posible acuerdo
hay que tener en cuenta que en este caso la concesionaria Josoni afirma que invirtió 1.244.000 euros y en función de eso reclama el 52% del precio que eso tenga. Mire usted, la inversión no está acreditada. La concesionaria afirma haber hecho inversiones muy superiores al pliego, que mire usted, según el pliego deberían estar comunicadas, justificadas y aprobadas por el ayuntamiento. No consta eso a día de hoy. Y miren ustedes, habría que comprobar si parte del dinero invertido proviene de subvenciones. En ese caso, de ser así, no podría computarse como inversión, en este caso de la concesionaria de Josoni. No se han expuesto razones de interés público que aconsejen su resolución. El hecho de que el servicio no esté en el catálogo de competencias obligatorias no es razón para resolver anticipadamente el contrato, ni siquiera por acuerdo entre ambas partes. Y hablan, además, de que mantener después 15 años, con lo cual hay una demanda en la ciudad. Podrían existir razones económicas. El canon podríamos discutir aquí que es bajo, pero no hay ninguna prueba que indique que el mantenimiento como servicio público sea un lastre económico para el ayuntamiento. ¿Existe algún informe de intervención? ¿Existe algún informe de secretaría que indiquen que nos da pérdidas en este momento? Señores, no hay causa que justifique la terminación anticipada del contrato. Señores concejales, podría darse el caso de que existe un acuerdo con la concesionaria fuera más caro que continuar con el propio contrato. Un ejemplo que podríamos poner aquí, si la concesionaria exigiese que se le abonase las inversiones realizadas, así como el lucro cesante por las ganancias que van a dejar de percibir en estos 17 y 18 años, el lucro cesante, según los cuadros de ingresos, estaríamos hablando de 2.400.000 y pico euros, además de las inversiones realizadas por el concesionario. Señores, todo esto supera el precio inicial de venta de 1.058.000 euros. La venta del matadero puede no cubrir el coste de la resolución anticipada y, de no existir acuerdo, la concesionaria podría pedir algún tipo de indemnización. Señores, ¿qué ocurre si la venta del matadero queda desierta y a la actual empresa no concurre? Estaríamos ante un contrato extinguido, habría que revocar el acuerdo y volver a afectarlo. En lo que respecta a la desafectación, en el artículo 44 de la Ley de Patrimonio de Galicia nos pide que ante una desafectación necesitamos una memoria justificativa de la conveniencia o necesidad de la supresión del carácter de dominio público del bien y consecuencias de esa supresión. Tampoco entendemos que existe ese informe. Para acabar, señores concejales, no puede procederse a la resolución del contrato sin la pertinente justificación y sin que se exprese la causa de la resolución. Segundo, el matadero a día de hoy no compromete la estabilidad presupuestaria del ayuntamiento. No sé por qué tanta prisa, pues que tenemos tan buen colchón. Falta la memoria justificativa, según la Ley de Patrimonio de Galicia, artículo 44. Si existe un acuerdo mutuo, comprobar que las condiciones no son más perjudiciales que el mantenimiento del propio matadero como está ahora. No se valoran también las consecuencias de una subasta desierta, lo que implica la asunción por el ayuntamiento del coste de resolución del contrato y de indemnizaciones. Y esto sería conveniente también solicitar al equipo de gobierno todas las subvenciones a fondo perdido para la instalación y actividad y duración para no tener que devolverlas. ¿Puede alguien aquí certificar que no existen esas subvenciones a fondo perdido de ustedes? ¿Alguien puede decir eso? Entendemos que es más beneficioso mantener la concesión... Vaya rematando, sí, señor acabó, Marín. señor alcalde. Mantener la concesión hasta la caducidad y en ese momento desafectar el bien y valorar la concesión. El Partido Barbanza Independiente deja claro, ante problemas futuros y responsabilidades futuras, su voto en contra de la venta del matadero. Seguimos manteniendo, como hemos dicho en el anterior pleno, lo vemos, como nos decía nuestra compañera Hermina en el pasado pleno, un auténtico pucherazo en esta acción. Hay informes favorables, muchos por ahí, señor del BNG, que después las cosas no van por ahí. Nuestro apoyo también al Club de Remo, pero no podemos vestir un santo desvistiendo a otro. Nada más, muchas gracias. Gracias. Vamos a ver, vamos a intentar aclarar cuestións. A primeira, o camión era un bien do Concello que foi obxecto precisamente do que foi o primer concurso, pero non chegou nin a utilizalo. Ese camión deixou no mar do Concello se así o queríamos. De todas formas, despois de transcurridos 7 anos, en vez de ter un valor positivo, querer darlle a ese camión un valor positivo, pois é simplemente un brindis ao sol, porque ese camión é unha calamidade. É dicir, que tanto é así que non chegou nin a utilizalo. Cando falamos de subvención,
A maior subvención de todas recibeu o Concello, 600.000 euros. E que do millón que llevamos a cobrar 600.000 euros recibímoslo de subvencións. O que pasa que a lei de subvencións ten que cumplir o concesionario, ten que cumplir o Concello. É dicir, destinar para o tempo que estaba en esa orden así descrito o que é esa inversión. É dicir, cal sería o problema que tería o Concello? Que recibir unha subvención como tería o mismo problema o concesionario para unha maquinaria e que non utilizara esa maquinaria. Cal sería o problema do Concello? Recibir unha subvención para un matadeiro e dedicádolo para a discoteca. Pero mentras se siga dedicando ao mismo uso como exigimos, o risco, despois de haber transcurrido máis de 6 anos, é un risco cero. Os 70.000 euros que se invertiron, pero non se invertiron para Josoni nin para o matadeiro. Esos 70.000 euros invertíronse, por certo, tamén con subvención da Xunta de Galicia, para o que é o aparcadoiro que, basicamente, facilita o traballo á frinsa e non ao matadoiro. É dicir, ao matadoiro feito de tantos coches ali diante, lexos de ser unha gran noticia para eles, é todo o contrario. É ter tráfico xusto diante do que é a súa forma de ganarse a vida. Pérdidas da empresa, eu non sei se tuvo pérdidas da empresa, pero aquí no Concello pagou religiosamente o que era o canon e non houve ningún reequilibrio económico-financiero que eu teña constancia. É dicir, en ningún momento a esta empresa desde o Concello se subvencionou, que va, religiosamente pagou cada mes o que tiña que pagar. É a mesma empresa a que renuncia á concesión. Se agora queda deserto, tamén queda deserto o primer punto do seu momento de que o servicio público quede deserto. Ten que seguir prestando a concesión polo tempo que lle queda. Por lo tanto, o risco sería todo o contrario. Dito eso, a parte do que é o alugueiro, este señor ali paga os seus impuestos municipales. Entre eles, supoño que pola facturación o IAE, que é un impuesto bastante importante. Cales son as razóns que levan a iso? Primeiro, que o Concello non ten que prestar ese servicio. Segundo, que en estes momentos, eso, para o Concello sería unha rémora nun momento, nun particular nos dice que está dispuesto a deixalo e ademais nos dice que o que quere é invertir. E esas son as razóns. Por lo tanto, o que decía o señor Mariño del 223 de la Lei de Contratos xa foi no anterior pleno acordado. E xa sufreu tamén unha exposición pública. Por certo, a taxación é bastante máis alta que se fixeron. Sendo concellales do equipo entonces de goberno, xente que está con vostede, pasamos de 39 euros a 71 euros. Por lo tanto, se aplica máis valor incluso co que se deu a fincas similares no seu momento. Que quede desierta, problema ningún. Seguirá, terá que seguir co que é a concesión. Mutuo acuerdo non hai ningún. Aquí vai ir a subasta. Ganará este señor ou ganará outro señor. Si é verdad que ten unha inversión feita que tenlle que dar ao Concello a súa parte, o 24% desa inversión feita, polo tempo que se leva transcurrido, ou, se gana outro, terálle que dar ao Concello 24 e ao outro o 76. Pero eso é independiente do bien que o Concello está a enajenar. Demóstrase, págase e punto. O cal é a Concello a garantía que tería? Cando se dixo que non hai facturas non sei que, é que sí que ten unha oferta anual no que foi o seu oferta para ganar ese concurso. Por lo tanto, eses cartos son obriga que tiña que cumplir e, polo tanto, é o mínimo que o Ayuntamiento recibiría o 24% do que estaba obligado, entendo eu, a facer como inversión. Que hai un informe que dai pérdidas, eu non sei de onde saleu. O lucro cesante non será do Concello, porque o Concello que vai a recaudar durante 18 anos son 3.000 e pico euros ao ano. Se non entendí mal, unha taxa de 300 ao mes son 4.000 euros ao ano. Iso que vai a recaudar o Concello. Non vai a recaudar nada máis. Ahora ben, unha vez que un desafecta un ben, no momento que o ben este desafectado, ese ben
hai que dedicalo a inversión. Ese será o momento, señor Vázquez Covas, que o meu compromiso é o mesmo que o seu, que é destinar os cartos necesarios para o que é o Club de Remo e para que é a biblioteca. Pero ese será o momento. No momento en que sepamos exactamente, o Concello ten que dedicar eses cartos precisamente á inversión, que é o que faceremos. Entonces, pucherazo. A min, claro, me encanta escoitar esas cousas, pero o único pucherazo que hai é, evidentemente, o que estamos traballando polo que din que traballa todo o mundo, que é por conseguir puestos de traballo no noso Concello, e porque o noso Concello pois siga tendo industrias que invirtan, que creen riqueza e que creen postos de traballo. E ademais nunha cuestión que, como antes digo, é máis do Concello, inda que aguantáramos con 3.000 euros durante 17 anos, cando acaben os 17 anos o que temos ali é unha infraestructura que xa poderemos utilizar do que sea, pero de matadeiro, xa lle digo eu, que non se utilizaría, co cual teríamos aí un morto para algo que realmente pode producir un beneficio, como é ter unha nova biblioteca, como é ter unhas instalacións dignas para o Club de Remo, e como é que en vez de 35 personas traballando neste Concello, podan traballar 70, podan seguir indo os camións con nome de Ribeira por media Europa, e eu creo que en estes momentos quen está facendo unha boa inversión é o Concello de Ribeira. O risco vai, evidentemente, para empresas Gosoni. Eu felicito ao seu presidente, a Manolo, porque ca súa edad, é dicir, que a miña, xa estamos máis pensando en ser clase pasiva, cando o que está pensando é invertir millóns e crear puestos de traballo e riqueza no Concello, eu, de verdad, que solo o podo louvar. E a forma de que o faga en Ribeira e non en Dodro, donde ten comprado xa unha instalación para o caso de que en Ribeira lle salga mal, pois é a mellor garantía de que vai a ser así. Así que, sin máis, sometémolo a votación e, polo tanto, a proposta é a que ven, co compromiso tamén que lle digo que no momento que esa inversión sea firme, ese ingreso, pois tamén se traerá ao pleno que é o compromiso da inversión con eses cartos. Dito eso, votos a favor deste punto. Votos en contra. Pois temos 13 votos a favor e 7 votos en contra e, polo tanto, queda aprobado o que é o punto da desafectación do matadeiro. O seguinte punto é o expediente de licitación da nova EDAR e o que é a modificación da taxa, que se lle parecen os puntos 4 e 5, como teñen moita relación, vámonos a debatir conxuntamente, vais a dar un tempo superior, lóxicamente, pero lle retrotraigo ao acordo que este pleno xa tomou. No seu momento, o pleno tiña que dilucidar se esa nova infraestructura da EDAR pois podía levar o que era a Aqualia, a Xunta ou o Concello. A Aqualia descartouse por canto a obra ao non ser de interés general na podía levar, digamos, esta empresa pública do Estado, e, polo tanto, o pleno tiña que decidir se esta infraestructura pois a levaba a Xunta de Galicia ou a levaba ao Concello. Lóxicamente, o Concello eu creo que adotou a postura máis razonable, que era que o ciclo da agua debía corresponder na súa totalidade ao Concello, e, polo tanto, que quen debía gestionar esa infraestructura era o Concello. Ademais, pensando, e isto creo que ten que quedar ben claro, que a infraestructura que, en todo caso, tiña que levar a administración autonómica era única e exclusivamente o que é a depuradora, porque todo o que son os seus colectores, máis as obras novas que se puderan facer, é dicir, desde as Carolinas hasta todo o que son os tanques de tormenta e os bombeos, é dicir, todo o que son os colectores hasta a depuradora, si ou si son propiedade do Concello, polo tanto, tería que acabar levándoos ao Concello. Ben é certo que o Concello o que dixo é nós estamos dispuestos a levar esta infraestructura, polo tanto, témola que sacar
a concurso, porque a Xunta a partir do 31 de decembro digamos, se facería cargo desa infraestructura e accedería ao Concello. Temos que coller esa infraestructura e, polo tanto, tamén o que temos que facer é adecuala aos gastos que esa infraestructura conleva. Polo tanto, son dúas cuestións. Unha é o que é sacar esa concesión por un montante cercano ao 1.200.000 euros, donde se valora de forma importante o que son os criterios obxectivos, é dicir, basicamente os criterios económicos e outros criterios de valor, pois que creo que é o que se ven facendo en calquer outro tipo de infraestructura. A partir de aí, a empresa concesionaria que leva a outra parte do ciclo da agua, que é Viacua, acaba, se non me equivoco, a súa concesión en 5 ou 6 anos, e, polo tanto, ese é o plazo que se propoñe que o Concello tome como concesión en tempo de base esos anos para que dentro de 5 ou 6 anos a corporación e os concelleiros que aquí estén decidan si sacan todo o conxunto, decidan si fan todo o que é o contrario, municipalizar todo ese servicio, etc. A parte desto, aquí hai unha cuestión que eu creo que hai que ter bastante en conta. A Xunta, no seu momento, tamén está traballando nun modelo, que é este Sogama da Agua, que é algo parecido ao que é, digamos, o sistema de xestión do que ven sendo o sistema de recollida do lixo, no cual van a presentar pois unhas ofertas do que sería que este tipo de infraestructuras puderan cobrar pola agua, pola depuración, é dicir, con unhas tasas que o Concello, en función dese volumen, teríalle que pagar á Xunta. Eu supoño que tamén, chegado ese momento, a corporación estudiará se é moito máis rentable para Ribeirais ou non, por canto, se tamén é máis rentable para os seus ciudadanos, pois creo que tamén é un punto que, chegado ese momento, temos que estudiar. E por que o digo? Porque esos 1.200.000 euros que supón toda a infraestructura, é dicir, a depuradora de Corrubedo, a depuradora situada en Couso e todos os colectores, vanos a pagar basicamente os usuarios de Ribeira. E aí é onde entra o que é a taxa que se propón no seguinte punto, que é que, unha vez valorado e pensando que aproximadamente usuarios domésticos hai algo máis de 13.000, usuarios industriales hai aproximadamente 600 e tamén hai un pequeno grupo de grandes consumidores, porque a maioría dos grandes consumidores son os que fan que o sistema funcione, pero non vai ningún a o que é a nova depuradora. Polo tanto, non lle podemos asociar os costes ás empresas que non virten na depuradora e que poden vertir nun sistema propio. Vean empresas que estén situadas, por exemplo, en Couso, ou as empresas do polígono industrial que teñen un sistema completamente diferente. Sendo isto así, o criterio que se propón é o da división deses costes entre todos os usuarios, cerca de 14.000, que dá aproximadamente o que é unha subida de 97,20 ao largo de todo o ano, o que supón, pois, xa ven, aproximadamente 24,30 euros o trimestre, é dicir, pouco máis de o que son 8 euros ao mes. E, á vez, pois tamén hai un criterio de que esas empresas consumidoras, pero que virten todavía algunha delas no que é a depuradora, pois que teñan unha taxa máis alta que todos estes veciños e tamén se lle suben unha cuantía máis alta. Esas son as razóns, por unha parte, unha é de continuación do compromiso plenario de fai meses, e a outra é simplemente que para darlle contido a ese compromiso plenario, pois o coste hai no que asociar a unha taxa. Se o coste é 1.200.000, quer decir que Ribeira en estes momentos ten un gasto que entre todos temos que pois levar adiante. Dito eso, eu creo sinceramente que pasamos de un estado no que incluso, acórdense que chegou á Fiscalía o que era a situación da depuración en Ribeira, en aquel momento pasou
o que eran zonas productivas catalogadas de B a zonas productivas e catalogadas de C, co cual a venta directa non se podía dar, teñase que dar de outra forma, e hoxe en día creo que contamos con un sistema pois que garante totalmente a salubridade da ría, a salud da ría, e que iso ten un coste, e o coste, pois, en estes momentos creo que é mellor que o asuman os veciños de Ribeira e non a incertidumbre que podería supoñer que fora a Xunta quen puxera, digamos, o que é ese coste. E por que o digo? Porque gran parte do ciclo do agua non costea a depuradora, é dicir, aqueles que non se usan a depuradora non a costean, sin embargo, son os que producen maiores ingresos ao Concello. Por lo tanto, se a Xunta levara eso, esos ingresos nos vai a ter. E se a Xunta o que buscara era o equilibrio económico desta concesión, pois, evidentemente, tería que incrementar bastante máis o que é o sistema, posto que é posible que o que no Concello estamos a falar de equilibrio entre ingresos e gastos, incluso cun pequeno remanente do Concello para o que é o final da concesión con Biacua, pois no caso da Xunta é posible que ao prescindir deses ingresos destas industrias tuvera un déficit máis alto coa tentación de intentar subirlle aos veciños. Esas son as razóns polas que a miña proposta van en este sentido. A partir de aí, os grupos teñen a súa palabra. O señor Ferrón, ten vostede a palabra. Ben, o tratar sobre este tema e cando se nomea a palabra, a expresión edar popularmente ou a nivel de veciñanza, a nivel de moitas persoas cas que eu falo, entenden como todo o sistema, non? E antes, como ben decía o alcalde, habría que distinguir entre o que son o sistema de colectores, interceptores, infraestructuras asociadas e o que é a estación depuradora que está ubicada en Couso ou en Corrubedo. Entón son dos temas que creemos que distinguir que son importantes. Ben, entendemos que este pleno non ten capacidade, ou este Concello non ten capacidade, nin agora se trata desto, para decir non a aceptación do sistema de conducións de bombeos. O que sí que debemos decir, e queremos decir, é que nós que a información de que dispoñemos nas conducións do sistema de depuración, falamos de condutos, falamos de tanques de tormenta, seguen habendo problemas e queixas. E, ben, aquí se decía, por parte de... Oxe aquí, a noso entender, non vimos ou non se nos traen todos os deberes feitos, porque aquí hoxe entendemos que se nos debería traer o resultado dunha auditoría externa, que non se nos trae, que hai compromiso de facer, pero que non se nos trae. Incluso, hubo algún compañeiro de corporación que dialécticamente, de forma moi acertada, segundo o meu entender naquel momento, así o vin, que chegou a decir que a mellor auditoría era a auditoría que facían os veciños. E entonces que, se se queixaban os veciños deso, haberá que obxectivar eso e ver se eso sigue sendo así. Ben, dito isto, parece lóxico tamén pensar que si é certo, e hai que obxectivalo, hai que localizalo, se é certo que sigue habendo problemas, podría ter algunha conclusión, algunha consecuencia non desexable tamén para os veciños, pero tamén para o Concello, de que se nos conduccións nas estacións de bombeo existen problemas, de que de subsistir esos problemas, ou se unha auditoría externa reflicte que existen esos problemas, podría darse a situación, creo eu, que se me conteste isto, non de que fora o Concello, foran as arcas municipais que estuveran que sufragar isto, non? Porque se hubiera unha concesionaria a que salira isto a licitación e demostrase que hai problemas da infraestructura, eso entendemos
que non se deberían, nos iban a solucionar por parte da empresa que se encargara desa explotación. Ben, a nós, a Suma Ribeira, pero a moitas veciñas, a moitos veciños, non nos parece admisible que siga habendo cheirumes frecuentes en ningunha vivenda por causa de saneamento. Non nos parece admisible que nas inmediacións ou cercanías onde está a depuradora pois haxa persoas que se queixan dos cheiros que hai e que un se chega a pensar se en algún caso concreto se o que non se fixo foi unha imprudencia por parte do diseño, porque a ver se co tempo se nos vai a decir que realmente o que ocorre é que unha estación de bombeo non pode estar a 10 metros dunha casa que estaba ali, na que estaban vivindo na súa tranquilidade familiar as veciñas e os veciños desa casa, e ali se puxo unha estación de bombeo en esas cercanías. E ben, a nós, a Suma Ribeira, tamén nos resulta inadmisible nin tan siquiera que se nos queira acostumbrar, porque parece que nos temos a acostumbrar a que ten que ser algo normal que un aliviadoiro teña que expulsar residuos urbanos a un pequeno río a carón de casas preexistentes, con interioridade a instalación, e estou falando en concreto do río Listres, non? E aí está, cíclicamente, cando chove, esa basura saindo directamente a un río e que realmente non sei se a estas alturas se será capaz de darnos unha solución a ese tema, porque se falou moito desta cuestión e non se dá unha solución a este tema. Ben, hoxe se nos trae aquí sin esa, bueno, o que creemos que debía haber unha auditoría externa a isto, e tamén é certo, e debemos decilo, porque, bueno, as cousas nos colleu o tempo con moita urxencia, con demasiada urxencia, e este concelleiro se entregou un informe, ou se tivemos pola mañá unha reunión na que se entregou un informe sobre o que se quere aprobar despois con respecto das tasas, non? As tasas de saneamento de que se vai costar a cada veciña, a cada veciño. E entón que, bueno, realmente non tuve tempo nin ocasión para mirar estas cuestións, máis polo miúdo, e en concreto sí que si quisiera decir que a bote pronto leín do que puden ler rápido e a correr de que está prevista unha bonificación, unha reducción do que a tasa de saneamento para aquelas vivendas, para aqueles domicilios, aquelas personas, aquelas familias que están recibindo a risga, e se propón unha revisión, unha reducción do 50%. A bote pronto, non tiven tempo para dedicar este tema para ver que en outros concellos, en outros lugares, como se está facendo a este respecto, e a noso entender deberíamos de estudiar con máis calma esa posibilidade de sensibilidade con persoas que están en situacións económicas, bueno, lamentables ou deficitarias ou que necesitan un mínimo económico, si realmente en algún caso destos, supoño que sería legal, si realmente o que terían que facer era non costear eles o saneamento e que a mellor cun pequeno incremento aquelas persoas que poden ou que podemos sufragar pola situación económica obxectiva que temos ou que teñen ese saneamento, pois que a mellor supoña un incremento pequeno, pero xa dixen anteriormente que non tive moita ocasión para ver todo este tema. E, en principio, máis nada. Moitas gracias. Gracias, señor Pérez Barral. Ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Hoxe ven a pleno un asunto que é de vital importancia social para os veciños e veciñas de Ribeira, mas tamén é un tema de importancia desde o punto de vista ambiental para o noso medio natural. Vaya por diante que o noso saneamento para o BNG é algo prioritario. Que Ribeira conte con necesario saneamento integral das súas augas residuais é fundamental. Agora ben, tamén entendemos que non se pode facer de calquera xeito, senón que debemos respectar e potenciar toda a riqueza do noso patrimonio e do noso entorno. Así comezaba as miñas palabras no pleno extraordinario de agosto de 2019, no que se traía a proposta da EDAR. Aí, como saberán, falar da EDAR en Ribeira é un tema polémico polas súas consecuencias para os veciños e veciñas
nomeadamente de Castiñeiras, pero tamén de Aguiño, de do Touro, de Couso, etc. Non? Entón, ante a proposta de goberno que se nos presentaba en agosto de 2019, o Bloque Nacionalista Galego, pois conseguiu aprobar unha emenda que dicía o seguinte: o acordo de cesión para o mantemento e explotación do sistema de saneamento e depuración de Ribeira levarase a cabo unha vez feita unha auditoría externa na que se comprobe as obras comprometidas polas diferentes institucións que están realizadas e os problemas están solucionados en toda a infraestructura. Os resultados da auditoría serán presentados ante a veciñanza e os grupos da Corporación Municipal, cuestión que despois tamén lle acrescentábamos á propia plataforma, non? Que tamén se lle presentase á plataforma. Aquí, hoxe, como ben dicía, non se pode falar do sistema de depuración de augas residuais de Ribeira sen ter en conta toda a infraestructura que, como vostede ben dicía, aínda que está separada os colectores, os bombeos e os tanques de tormenta, é necesario falar de toda a infraestructura pola cuestión importancia que lle ten para a veciñanza, non? Hoxe, para precisamente aclarar algunhas cuestións, hoxe ven o inicio da licitación da EDAR durante 5 anos. Isto quere dicir que só se vai a adxudicar nun futuro a propia estación depuradora, non os seus colectores nin as súas tanques de tormenta. Ademais, como aprobación inicial, aínda hai un período de exposición pública durante 30 días no que calquera colectivo, persoa e mesmo grupo pode facer emendas. E, para aclarar unha cuestión e que coido que é moi importante, esta licitación pode estar realizada pero non adxudicada. E o BNG vai a ser moi firme nesta cuestión. Quero que quede patente que o Bloque vai exixir o cumprimento da emenda tal e como se aprobou en agosto de 2019 no que se exixía a presentación dunha auditoría externa, ademais da propia que vai a realizar a Xunta de Galiza, para a adxudicación final deste contrato. Por iso quería recalcar que é moi importante, aínda que é moi difícil de separar, que esta cuestión vai a ser exixida de maneira tallante polo Bloque Nacionalista Galego. Volvo a repetir, non imos aprobar nada sen que teñamos esa auditoría externa presentada en riba da mesa e tamén ante os veciños e veciñas. Tamén queremos que faga constar o propio goberno que o BNG non é unha cuestión nova neste posicionamento, senón que tamén é unha demanda histórica do noso grupo, que é que aproveitemos estes 5 anos de contrato nun futuro para ir poñendo as bases para rescatar ou polo menos empezar a xestionar de maneira pública o saneamento e o abastecemento de augas, porque consideramos que é unha cuestión positiva non só para as arcas do Concello, senón tamén para mellorar o sistema de abastecemento e saneamento que reciben os veciños e veciñas, e que ademais poderíanse mellorar moitas cuestións, como estamos vendo habitualmente, que rompen tubaxes en determinados puntos do noso municipio e a empresa pois non os cambia, non? Entón, queremos que se aproveiten ese tempo de prazo prudencial que existe para que o Concello xa se poña a traballar na municipalización do saneamento e abastecemento de augas de cara ao 2024. Pola nosa parte, con respecto ao segundo punto, que entendo que, ainda que se debata de maneira conxunta, se vai a proceder a votar de maneira separada, como é unha aprobación inicial a taxa de saneamento, o noso grupo vai a absterse, porque considera que debemos estudala moito máis con detemento, moito máis en detalle, e que seguramente introduzamos algunha emenda de cara á súa aprobación final. Por lo tanto, iso, en conclusión, o BNG vai a ser moi exixente con esa auditoría externa, que hoxe non se vai adxudicar absolutamente nada, senón que se inicia o proceso de licitación, e que o BNG votará en contra dun proceso de adxudicación se non hai esa auditoría externa na que nos comprometemos con todos os veciños e veciñas. Mais nada, moitas grazas. Gracias. Antes de darlle a palabra ao señor Vilas, por aclaracións, porque vexo que é unha preocupación de todos os grupos, é dicir, como vostede dixo, este é un inicio, un expediente por ganar tempo, porque senón pode chegar ao caso de que en xaneiro esta infraestructura corresponda ao Concello, pero que non teñamos unha ordenanza
que faga un equilibrio económico e financiero, co cual podía darse o caso de que o Concello tuvera un desfase de unha cuarta parte de 1.200.000, é dicir, de 300.000 euros. Todavía quedan dous fitos importantes para que esta infraestructura pase a mans do Concello. O primeiro sería o acordo ou convenio coa Xunta de Galicia, que é onde eu entendo que nos momentos que nos transfiren o que é a concesión de esa infraestructura, teremos basicamente que ter os elementos de xuicio oportunos con esos informes externos. Ese sería o momento, pero, imaginando que ese non fora o momento, quen é o órgano de contratación de toda esta licitación é o Concello. E, polo tanto, é dicir, o Pleno, perdón, non o Concello. O órgano de licitación e de aprobación desa licitación é o Pleno. Se non se coincidiran co cumplimento do que foron xa os acordos plenarios, lóxicamente non se seguiría adelante, pero eu entendo que o punto onde tería que estar cumplido ese acordo plenario é no momento da transferencia a esa infraestructura para o Concello, é dicir, no momento que vía convenio nos transmitan o que é a concesión de esa infraestructura. A eles llo dan en xaneiro, supoño que inmediatamente de que llo den xa llo intentarán transmitir ao Concello, non? Señor Vilas, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, temos aquí sobre a mesa dous puntos, unha concesión de Edar de Couso e outro a aprobación inicial de modificación da ordenanza da taxa de prestación do servicio de saneamento e depuración en todo o Concello. Bueno, como ben comentou aquí o compañeiro, creo que deben de tratarse conxuntamente, pero deben de votarse por separado estes dous puntos. A proposta que se nos presenta é de licitar o servicio a través de criterios de adxudicación, para no caso da Edar de Couso. Nós, desde o PSOE, apostamos por a municipalización do servicio e realmente non vemos movimentos nese sentido de remunicipalizar por parte do equipo de goberno. Consideramos que debemos ou podemos empezar con este servicio creando unha empresa municipal para poder tratar de chegar a eses 5 anos que usted comenta xa con un pouco de rodaxe e que podamos desarrollarlo como é debido. Con respecto á aprobación inicial da modificación da ordenanza do Servicio de Saneamento, queremos facer algunha observación. Realmente revisaremos o que é o texto porque se nos entregou aínda hoxe a mañán como é debido e faremos algunha alegación sobre o tema. Queríamos incidir no epígrafe da depuración no punto 2.1b, uso industrial e obras, considerando que ten que tributar máis que o doméstico, porque aquí temos casos como son lavanderías, talleres, peluquerías e tal que consideramos que contaminan máis do que é un domicilio e que a tarifa tería que ser superior. Eso é o que consideramos ahora. Tamén a taxa que se aplique ten que recoller a todos os domicilios e empresas radicadas no término municipal que teñan conexión á rede municipal de saneamento independentemente de que o abastecemento de agua sexa municipal ou comunal ou privada. Moitas gracias. Gracias por el PBB. Gracias, señor alcalde. Boas tardes, noites. Pídame a palabra, porque non sei quen vai a falar. Señora Pouso, ten a palabra. Gracias, boas tardes, noites a todos e a todas. Ben, temos encima da mesa un tema que genera, digamos que a suficiente inquietude veciñal por mor deses fallos que se están producindo nesas conducións de recollida de saneamento de aguas residuais. Traennos aquí un borrador do que van a ser esas propuestas de criterio de adxudicación. Se falaba aquí por parte de outros voceiros de grupos políticos pois de que votan en falta precisamente que se presentara tanto os, digamos que os partidos políticos que forman parte deste ayuntamiento como os propios veciños e a plataforma de afectados que hai dese dar desa auditoría e dese informe. Se ten debatido aquí tamén en ese pasado pleno
pois sobre as cuestións, as queixas que se estaban producindo e a preocupación que tiñamos pois todos, cada un dos membros desta corporación para que eso fora atendido e fose solventado. Ben, señor alcalde, eu creo que non nos podemos dormir nos laureles e que é necesario que eses traballos de auditoría e eses informes técnicos se fagan. Eu volvo a insistirlle en que aproveite ese persoal que forma parte da concesionaria actual que leva o servicio de auga e de saneamento para que aproveite que en esas instalacións que xa pois están metidos na concesión deles podemos ter aí unha opinión importantísima en canto a posibles eivas que teñan os sistemas que nos poden axudar a poñer remedio. Escoitar aos veciños. Víamos este fin de semana, certo é que choveu bastante, pero parece ser, polo que nos está chegando, que non fai falta que sean as chuvias tan copiosas para que se produzcan esos aliviaderos. E dito todo isto, a mí non deixa de sorprenderme que vendo nesto que temos aquí hoxe encima da mesa, nestas propostas de adxudicación, pois precisamente non se incida en premiar os traballos que vayan orientados, digamos que a correxir todos eses fallos e todas esas deficiencias, a intentar evitar eses alivios e esa salida de vertidos que tantas molestias provocan, en intentar, digamos, que solventar esas cheiros e esas molestias que se están provocando no día a día a eses veciños que están próximos. Somos plenamente conscientes da necesariedade do funcionamento desta infraestructura, desa depuración integral. O decía o señor Barral, tanto pola importancia que ten para os veciños como pola importancia que ten tanto para o noso medio ambiente e para as nosas aguas, sendo como somos, digamos que un concello altamente dependentes desa actividade marítimo-pesqueira, non podemos estar cometendo o error de verter sin depurar augas. Pero ben é certo que temos tamén a necesidade de que ese servicio que vemos que é inminente, que vai haber que asumir por parte do Concello ese coste da depuración, non por parte do Concello, sino por parte dos veciños do Concello, en base aos datos que nos presentan aquí, señor alcalde, dendo o punto de vista de esta persona que lle fala, son uns datos totalmente carentes de rigor. E son carentes de rigor porque se facía tamén referencia aquí por parte de algún voceiro a que non se recollía, pois evidentemente todos, era o señor Vilas que falaba precisamente da necesariedade de recoller a todos e cada un deses usuarios que van a ser usuarios desa rede depuradora. Pero o que é máis chocante é que se facemos unha comparativa do que van a ter que pagar os usuarios desa rede de depuración en Ribeira comparado con concellos limítrofes, se vamos a Pobra, que ten unha depuradora que está xestionando Augas de Galicia e que ten en ese momento esas tarifas establecidas que están publicadas no DOGA, señor alcalde, non é que máis este sacando eu da manga, pois os prezos que se están plantexando aquí hoxe en este salón de plenos nada teñen que ver con eso. Isto vai a salir moito máis caro aos veciños de Ribeira que aos veciños da Pobra, que aos veciños do Son, que aos veciños de Cambre, que aos veciños de Coruña e que, o que mirei eu dos concellos de así concellos non tan representativos, concellos simplemente que teñen depuradoras ben xestionadas por entidades municipales de auga como xestionadas pola propia Xunta de Galicia, dende logo que os prezos que se están producindo de un coste dunha tasa encima da mesa hoxe nada ten que ver con eso. E, polo tanto, nós non estamos de acordo. Por que non estamos de acordo, señor alcalde? Porque entendemos que hai que manter ese principio básico de que paga quen contamina. É dicir, o que verte a red máis litros para depurar ten que pagar máis que o que verte menos. Eu creo que eso é unha premisa básica. E vostede dirá, temos que garantir uns ingresos mínimos para mantenimento e funcionamento desa estación. Ben é certo, pero aí tamén ten vostede que non fai falta tampouco ser, digamos, demasiado avispado para plantexalo, está precisamente nese canon que está de depuración, onde hai un mínimo establecido, digamos,
por garantía dese servicio, por estar conectado ao servicio, e outro coste variable que vai en función dos metros cúbicos. Se falaba aquí tamén, por outra parte, da preocupación e de que se recolle, na ordenanza, esa bonificación do 50% de determinadas persoas que poidan estar percibindo os ingresos do Risga ou que estén en problemas de exclusión social. Ben é certo, temos que darnos conta que a auga é un ben necesario para a vida, é un ben de primeira necesidade. Incluso en este caso, tanto a normativa do propio canon da auga como a propia canon de verteduría é máis favorable en este caso que o propio Concello de Ribeira. Señor alcalde, é unha cuestión que hai que revisar e hai que mirar, sinceramente, yo digo. E xa, nada máis, simplemente dicíndolle que revisen, se faga un estudio económico-financiero, sei que iso non é unha cuestión que depende de vostede, pero que partan, por favor, dunha base de datos real, porque non hai nada máis erróneo que persistir e que partamos de datos equivocados que non se axustan á realidade para calcular estes números. Si partimos da realidade de datos, si vamos simplemente a eses datos que temos por outros padróns fiscais, como pode ser de IBI, de sacar número de viviendas e facer un seguimento e facer un inventario de todo o que temos conectado á rede, dende logo que podemos sacar unha tasa completamente distinta e non gravar aos veciños de Ribeira con unha tasa de 97,20 euros ao ano. Mais nada, moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, tampouco esperábamos que vostedes apoyaran algo do goberno. Hai que buscar excusas e vostedes son especialistas en encontrar excusas, porque a min o primeiro que me sorprende é que teñamos que traer estudios técnicos do coste deso, pois non lle presentamos estudios técnicos dese coste, tanto os de TISA como os que a sociedade estatal Aquaes quería cobrar por levar eles a depuradora e presentou aquí. O sea, costes son reales. Mire, hoxe estuve ca conselleira precisamente responsable de medio ambiente, en este caso, pero medio ambiente referido a depuradoras, é dicir, a de infraestructuras, e Telbac. Estuve tamén ca conselleira de Mar. Estuvo presente o alcalde da Pobra. O alcalde da Pobra explíquelle os problemas da súa depuradora. É dicir, claro, hai moitísimos concellos que son baratísimos ca depuradora, apagámola, non funciona e son baratísimos. Este é o coste real, porque este é un concello que vive do mar e non se pode permitir o lujo de apagar o funcionamento dunha depuradora. Sale a concurso por 1.200.000. Si resulta que está sobredimensionado, señora Pouso, habrá quen ofrezca solo 400.000, porque esa la baja. Entonces adaptaremos, tal como quedou este pleno, o que son as tarifas. Pero o precio real é 1.200.000, tanto o que deixo a Qualia como os números que tiña a Xunta de Galicia, como os números que TISA fixo para o Concello. Se non partimos de un capricho do alcalde de ningún grupo político, eso é o que vale. E despois hai un concurso á baixa. Se eso está elevado, non se preocupe, que as empresas xa ofertarán moito menos. Pero xa me preocuparía que ofertaran moito menos e viñeran exclusivamente á baixa, porque realmente estes números están máis que contrastados. Usted cree que nestes momentos temos que pedir un informe a Viacua? O sea, unha empresa que se vai a presentar, que lle podemos dar, que eu, vamos, a min iso chamanlle tráfico de influencias, e agora lle digo a Viacua que me estudie a red antes de sacar a concurso, que sea Viacua un dos interesados en levar a red, o que teña esa información, hombre, podían ter outras ideas de verdad mellores que influir positivamente cunha empresa que temos que facer todo o contrario, porque dense conta que aquí o que se saca ahora son as dúas depuradoras máis todos os colectores que entraron en funcionamento a partir desa infraestructura, é dicir, Carolinas, Pedra Pateira, o que hai na Ameixida, o que hai no Alto do Touro, o que hai, etcétera, etcétera. Areiros, etcétera, etcétera. Mais
o que son as dúas. Viacua, evidentemente, tiña algunha parte no que eran os colectores antigos, co cual aí temos que cambiar o que é o contrato ca concesionaria polos costes que efectivamente está pagando máis en outros e menos xa en todos estos. Aí hai uns números que están feitos e que ao final teremos que ratificar porque tamén quen é competente para resolver estas cuestións destes contratos é o Pleno. Por lo tanto, non é tampouco o alcalde o que poda facer algo. Dito isto, o Risga. Home, somos dos concellos que cando menos ten o que é unha bonificación para o Risga. É verdad que ao falar de 1.200.000 euros e poder falar que en Ribeira hai, non sei se chegan a 300, non agora non me acordo o número de personas, creo que non hai tantas, pois que tampouco sería nada malo para o sistema buscar unha bonificación quizá máis acorde. O control do Risga é o máis difícil, porque un pode estar no Risga hoxe e teremos que estar sempre seguindo a base de datos para que mañán que xa non está no Risga non siga pagando o mismo, pero si se pode estudiar, porque xa lle digo, non significa un montante importante dentro de ese total. Os fallos que si primamos agora no que é o pliego solucionar fallos, é que non pode haber fallos, é que xa dixemos, se hai algún fallo o Concello non o colle. Os aliviaderos están estudiados para que aproximadamente alivien 15 días ao ano. Alguén cree que este ano, despois de prácticamente 40 días de chuvias seguidas, este ano só vai aliviar 15? Agora, pensemos que cando está aliviando xa temos uns tanques de tormenta que a parte principal do que é o saneamiento queda no tanque de tormenta e a partir de aí, claro que se botan cantidades inxentes de agua ao mar, pero 80-90% é agua da chuvia. Non é agua directamente que o que se abre é o caño e só a sala a cañería, non. Sale precisamente unha vez que decantou o que é na balsa correspondiente, pois a maioría que sale é agua, non limpia evidentemente, pero tampouco por eso nos dan o permiso de vertidos costas do Estado pensando que os alivios é algo necesario en este tipo de infraestructuras. En canto ao industrial, o industrial xa se lle calcula 70 metros cúbicos, máis co que o que ten un usuario particular, 30, pero no industrial está, por exemplo, o que lle diría, pois unha peluquería, ainda lavan o pelo, pero hai outras que nin o pelo lavan. Quero decir que, claro, que a isto subirlle 200 ou 300 euros ao ano témolo que estudiar, porque aí hai desde o que vende chuches a calquer tipo de comercio, a calquer tipo de industria. Efectivamente, si despois vemos que hai algún tipo de industria que non chega a altos consumidores, pero consume habitualmente máis dos 70, xa o está pagando co exceso. Está pagando co exceso, entonces se o que facemos é metelo en outra categoría, eu creo que saldríamos perdendo, pero eu non teño inconveniente que chegado o momento, o meu grupo non ten inconveniente, cando sepamos o coste real do que nos vai a costar isto unha vez que haya as ofertas, pois adecuar a tasa a ese coste real. É posible que se hai unha baixa do 10-15%, podamos rebaixar automáticamente pois ese 10-15% para ir adecuándolo. En canto a municipalización, señor Vilas, dentro de 5 anos se falará. Non sei quen estará aquí. Está, en todo caso, unha nova corporación. Quero decir que o que estamos pensando é que esa posibilidad a poda decidir o que é a nova corporación que salga dentro de 4 anos. Por qué? Porque se agora o poñemos a máis anos sería imposible. A partir de aí, é o que lle decía, antes deso vai a nacer o Sogama de Agua, os concellos, se as diputacións se meten, poden ser un sistema que pode ser factible para os concellos, pode que non, é dicir, a seguinte corporación vai a ter uns elementos que a día de hoxe non temos, pero a día de hoxe tamén sería, entendo eu, inasumible levar ese servicio como municipal a día de hoxe. Ahora, dentro de 5 anos, polo menos o da agua é rentable. Que pasa? Que o da agua está financiando a depuración. Pensemos que se o da agua, en parte, todo o sistema o ciclo integral non estuvera financiando a Diputación, está todo o sistema, pois evidentemente íbamos a ter un problema importante de
de o que significa os ingresos deste Concello. Entonces, bueno, a partir de aí, dentro de 4 anos miremos, eu creo que lle contestei a todo o que hai. A auditoría da Xunta xa existe, e sei que puxo 2 problemas básicos. Un era o tratamento ultravioleta no que é na propia depuradora de Couso, e o outro é, seguramente por a acción de algún barco, é un difusor do que é o emisario, pero de todas formas lle teño que decir que a primeira gota que xa sale para ese emisario sale cos parámetros de depuración xa adecuados, e a iso se lle une unha segunda depuración que é a natural do propio mar. Por lo tanto, o sistema a día de hoxe está funcionando. Esas son as 2 pegas que puxeron, e a partir de agora o Concello xa contratará o seu servicio para que, cando a Xunta pretenda pasarnos este servicio, pois que teñamos todos os elementos para que se pronuncie o Pleno. Sendo isto así, se lle parece, pasamos á votación do punto 4, é o expediente da licitación da concesión da nova EDAR de Ribeira e a adopción dos acordos que procedan. Votos a favor do mesmo? 11. Votos en contra? Son 6 e 1 e son 1 menos 7. E abstencións 2. Queda aprobado polo que é maioría dos votos favorables. O seguinte punto é, como aquí se dixo e se aclarou, a aprobación inicial desa modificación, que en todo caso só lo vai a regir no caso, a ver como facemos, no caso de que esa depuradora acabe máis do Concello, é a aprobación da ordenanza da taxa por prestación do servicio de saneamento para non producir ese burato municipal no que é o primer trimestre, no caso de que xa empecemos a pagar nós esa infraestructura. Votos a favor da mesma? 9. Abstencións? 5. En contra? 6. Queda aprobado logo por maioría de votos favorables. E pasamos ao que é o punto 6, que é un punto tamén que ten que ver co contrato de xestión dos servicios de recollida de residuos sólidos urbáns e de limpieza viaria. Bueno, como vostedes saben, en este Concello, e como se lles informou a todos vostedes, pois a empresa Recolte, que foi a ganadora deste contrato administrativo para a xestión do Servicio Público de Limpeza, pois ten en estes momentos un acordo co que é outra empresa do mesmo sector, que é Usbarser, e, polo tanto, o que pretende é que, tal como contempla o pliego, se poda traspasar cas mesmas condicións, lóxicamente, máis os acordos plenarios que xa se teñen tomado e que alteraron o contrato inicial, pois a favor da empresa Urbaser. Esa é, digamos, a proposta da alcaldía por 2 razóns que creo que son poderosas. A primeira, porque estamos a falar de un período de concesión que é todavía tan corto que implicaría, digamos, unhas amortizacións pendentes o suficientemente altas como para que o Concello tuvera, vamos, que endeudarse, se é que o quer coller propiamente, ou esperar cunha empresa que non sabemos cal vai a ser a súa vida social, pois durante o tempo en que puderamos sacar outra concesión. Por certo, a empresa que agora pretende que Urbaser, pois é conocedora xa a todos deste Concello, e tamén no seu momento pois tiña unha cualificación alta no que foi a valoración deste propio concurso. Eu digo porque, como lles estaba dicindo, lóxicamente a empresa pode entrar en concurso de acreedores, co cual se extingue automáticamente esa concesión, é dicir, podemos ter outros problemas a maiores. Si é verdad que hai unha componente que fai que as condicións que se poñan son as de cumplimento do tempo que a lei de contratos estipula para poder traspasalo, e creo que se cumple, se non me equivoco, secretario, no mes de febreiro, non? Febrero, e polo tanto o que é este acordo se tomaría en
en consideración a partir do tempo no que se pudera facer, que é no mes de febreiro. Dito eso, hai, claro, importantes inversións que están pendentes desta decisión, basicamente pois teñen que ver ca construción da nave e ca construción da nova planta de transferencia, que eu creo que é non só un fito ambiental importante, sino que vai a cambiar totalmente, a mudar o que é a fisonomía da recollida de basura, porque dá, digamos, unha posibilidade de horarios e de traballo moi diferente ao actual. E esas son as razóns que pensamos que para o interés público que debemos defender dentro do Concello é o que nos leva a solicitar a aprobación dese traslado. Hoxe nos chegaba un escrito de unha central sindical que aquí non ten representación hasta onde eu sei no noso Concello, hasta onde eu sei tampouco ningún empleado de recolte me manifestou a súa preocupación porque o poda levar Urbaser, e a esta empresa pois si lle pon problemas no que é Marín, no que é o Morrazo, que é donde, perdón, esta central sindical donde ten representación, supoño que terá representación, vamos, polo menos como central sindical así se nos dirixía para decir que non lle aprobemos esta concesión, pero volvo a repetir, creo que para os intereses do Concello en estes momentos sería perxudicial seguir ca incertidumbre do que podía ser o futuro de recolte. Así que os grupos que deseen intervir poden facelo. Señor Ferrón, ten a... Ben, a hora de tratar este tema, eu creo que deberíamos de catarnos un pouco parte das situacións que así se explicaron, e é que aquí parece que hai un acordo, non, de pasar a cesión do contrato de recolte a Urbaser. E ben, do conocimiento que eu teño da historia de Urbaser, tamén con este Concello, ao parecer non se estaba demasiado contento co servicio que se prestaba, por distintos motivos, pero tamén eu, na medida das nosas posibilidades de Suma Ribeira, sí que tuvemos contacto con algún traballador de recolte. E eu creo que sí que pode existir un temor por parte das traballadoras e os traballadores de recolte de que se faga a cesión do contrato a Urbaser. E ademais que teño entendido, vamos a ver, aquí cando se está falando moitas veces do tema de que si municipalización ou non municipalización, nós nos negamos, e creo que nos deberíamos de negar, a considerar puramente de que este é un tema de abaratamento de servizos. Porque normalmente o que acaba acontecendo é que é un abaratamento da calidade de vida dos traballadores que están desenvolvendo o traballo en determinadas empresas. E é certo, por exemplo, se non me... Bueno, podería falar de cuestións concretas, pero eu teria que corroboralas. O meu imaginario abogado ou abogada me diría que corrobora as cousas de outra maneira antes de expoñelas aquí públicamente, pero igual, se se transmitiran aquí algunhas cuestións de que en condicións están as traballadoras e as traballadoras, pois de cara a como cobran horas extras, a como cobran as jornadas extraordinarias, a como teñen os turnos de vacacións, a como os teñen, bueno, unha serie de temas que creemos que nestes tempos que é importante falar da responsabilidade, e se falan nas empresas, da responsabilidade social corporativa, tamén debería de ter esta corporación, e xogo a palabra corporativa, debería de ter unha responsabilidade social e, de alguma maneira, nos plegos de contratos, hasta onde chegase a legalidade, asegurar que esas condicións foran unhas condicións mínimamente dignas. Si se vai ao razonamiento a inversa, podríamos decir, si isto se municipalizase sería máis caro o servicio. Vale, si isto é para que os traballadores teñan unhas condicións de traballo e as traballadores teñan condicións de traballo dignas ou razonables no ano 2019 e imos para o ano 2020, pois igual hai que considerar outras cuestións dentro da viabilidade desto, non? E creo que
é un debate que políticamente importante e importante para o Concello. Ben, dadas estas circunstancias e lamentando, bueno, pues que esta grandeza que ten a democracia de que non se poden facer declaracións públicas sin estar debidamente contrastadas, eu asumo esa grandeza da democracia e asumo que vostedes se darán conta do que está detrás das miñas palabras, é que en términos xerais a min Urbaser non se me fai unha empresa de fiar como persoa que está aquí por representación de veciños e veciñas de Ribeira que me lexiron para desenvolver aquí un papel. E entón, isto sí que o podo decir, non? Isto sí que podo decir públicamente, porque isto xa é unha cuestión máis subjetiva ou máis subjetivable, e, bueno, e entón, que, en canto a que, lamentablemente, desconfiamos que aínda vayan a menos as condicións de traballo das traballadoras e dos traballadores, e entón, en fin, por ir resumindo e acercándome ao tempo de que dispoño, a cumprir co tempo que dispoño, nosotros seríamos máis partidarios de que non se concedese este contrato de cesión e que en todo caso, se mira a posibilidade de abrir un concurso en estas circunstancias, se está en concurso de acreedores recolte, e que se abran unhas condicións, se iso é factible, que penso que sí debe ser factible, e para que haxa un concurso, unha licitación, e que a poder ser teñamos a responsabilidade política e actuemos con a responsabilidade política por parte desta corporación para, na medida do posible e do que a lei permita, asegurar unhas condicións de traballo dignas para as persoas que están desenvolvendo este traballo en beneficio de todas as ribeirenses e ribeirenses. Moitas gracias. Gracias. Eu decía que o problema que ten eso, que sería o lógico en outras circunstancias, é que unha empresa que entre en concurso, lógicamente se extingue a concesión, teríamos que sacar de novo a concurso público, ese é un procedimento que vai a tardar ao rededor de un ano aproximadamente, e o problema é que tuvera que prestar durante un ano un servicio unha empresa que non tuvera recursos, que é o risco que temos. Por iso eu intentei, decirlle cal é o risco que hai. Despois, a partir de aí, as valoracións, lógicamente, son as súas. Señor Pérez Barral. Moitas grazas, señor alcalde. Ben, para explicar o posicionamento do Bloque Nacionalista Galego neste punto, tamén vou facer un breve repaso. O 13 de outubro de 2014 aprobouse o expediente de contratación do contrato de xestión de servizo público de limpeza e recollida de lixo sen o apoio do Bloque. En maio de 2015, nun pleno extraordinario, acordouse cos votos a favor do PP, lembren que tamén estaban algúns membros e concelleiros e concelleiras hoxe presentes no PBBI naquel goberno. Vostedes formaban parte dese goberno e as abstencións do PSOE e IPR permitiu adxudicar o contrato recolte. Quero lembrar este fito porque naquel momento tan só o BNG se opuxo a blindar o servizo privatizado de limpeza e recollida de lixo por 22 millóns durante 12 anos. Estábamos tan só a 15 días das eleccións municipais. En xullo de 2019, o Goberno trae a pleno a revisión dos prezos que se lle pagan a recolte. Poden vostedes adiviñar, a revisión á alza, como non. O tema foi aprobado cos votos a favor do PP, do PSOE e a abstención de Suma Ribeira. Tan só contaron co voto en contra de BNG e PBBI. Quero lembrar que o BNG non participou nunca destas manobras e non fomos partícipes por non crer no modelo de xestión que se ia facer e que se está facendo na actualidade. Coñecido é o posicionamento que ten o Bloque Nacionalista Galego neste Concello con respecto ao servizo de recollida de lixo e de limpeza. No BNG estamos por promover a educación dos 3 R's, reducir, reutilizar e reciclar. Cuestión que co actual modelo non se cumpren, pois pagamos por queimar os residuos urbanos en Sogama e aqueles que non se queiman van directamente ao vertedoiro de Areosa. Cremos, ademais, que nun sistema de promoción de compostaxe dos residuos orgánicos, que son os que máis pesan na bolsa de lixo e, polo tanto, os que máis encarecen a recollida, sería moito máis positivo para as arcas municipais.
creemos que cunha boa planificación e políticas ambientais avanzadas poderíase xerar compost de calidade, xerando fertilizante ecolóxico e reducindo a súa vez o custe de recollida dos residuos urbanos. Esta política xa estamos promovendo en concellos gobernados polo BNG, e vostedes poránme o exemplo da multipremiada cidade de Pontevedra, pero non teñen que mirar solo para ela, con esa promoción da compostaxe, senón que tamén o facemos en concellos de toda índole e poboación. Cito, por poñer algúns exemplos, Allariz, San Sadurniño, Cabanas, Tomiño, Ponteareas ou Carballo, que ten unha poboación moi similar a Ribeira. Ademais, no bloque non quedamos aí, senón que tamén apostamos por algo que levamos tempo dicindo e que xa sei que vostedes me dirán que é imposible, porque vostedes non creen na potencialidade do público e só queren perpetuar a privatización dos servizos, mas no bloque somos conscientes de que hai capacidade e só falta vontade para xestionar a limpeza e a recollida de residuos urbanos de maneira pública. Sabemos que o modelo do Partido Popular difire do noso, é lóxico. Vostedes están máis porque a prestación sexa por parte de empresas privadas, pero volvo a poñer un exemplo que xa trouxen a este pleno en algunha ocasión, e que non fai falla sair do contorno do municipio para darse conta do fracasado modelo que se nos presenta. O modelo de xestión, por exemplo, do Centenario, onde se privatiza un equipamento público que despois temos que rescatar polo seu mal funcionamento, non? Ademais, xo apuntaba o concelleiro de Suma Ribeira, o señor Ferrón, Urbaser xa deu moitos problemas no pasado. Eran constantes as queixas da veciñanza e que este grupo político trouxo a esta corporación. Eran constantes as queixas por falta de recollida, falta de limpeza dos contedores, problemas na propia recollida semanal das parroquias. E, ademais, consideramos, e así fixemos en moitas ocasións, que cando se prestan servizos públicos de maneira concesionada, debe o Concello promover as cláusulas sociais para que eses traballadores e traballadoras poidan desfrutar das condicións laborais que merecen, non? Por todas estas razóns, que son ben coñecidas, que non poden sorprender hoxe, porque o posicionamento do BNG é coherente ao longo do tempo, nesta proposta non podemos máis que votar en contra, pero tamén dando unha alternativa que seguro que se vostedes toman conta dela, pois estaremos apoiando que o servizo se preste dunha maneira moi diferente, non? Mais nada, moitas grazas. Gracias, señor Vilas, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, temos sobre a mesa a cesión de contrato de concesión do Servicio Público de Limpieza Urbana, recollida e transporte de residuos sólidos urbanos e xestión do punto limpo. Vistos os informes do secretario xeral e a proposta de acordo que se nos foi remitida, analizados tamén informacións varias que tuvemos por aí, desde o PSOE estamos en que Urbaser siga cumplindo o pliego de condicións firmado con Recolte. Estamos a favor estritamente condicionado á cláusula do señor interventor de que esta cesión se efectiva a partir do 1 de febreiro de 2020, data na que se cumple o 20% de execución do contrato. Sin máis, gracias. Gracias, señor Vilas. Señor Mariño. Señor alcalde, aquí, a partir del próximo año, se pueden abrir diferentes escenarios. A partir de hoy, usted conoce, igual que todo el pueblo de Ribeira y sus parroquias, son conocedoras de las dos empresas. Hoy Ribeira puede conocer cómo ha trabajado la empresa que está en este momento y la empresa que trabajaba aquí en Ribeira en los últimos años, Urbaser. Sin entrar en detalles y sin entrar en temas muy concretos, yo pregunto y dejo caer la pregunta dejándola en el aire, ¿qué opinión tenía la población de Ribeira, qué opinión tenían las parroquias de Ribeira de la gestión de Urbaser? No voy a entrar más, me remito a eso. Había diferentes ejemplos y yo creo recordar, estando yo aquí, habían surgido en el pleno en comentarios, en réplicas, tal. Se hablaba muchas veces cuando se criticaban el uso de camiones, Pobra, en Ribeira y viceversa, un lado para otro. Este pleno y otras corporaciones son conocedoras de los problemas y de los conflictos económicos que se habían generado con esta empresa Urbaser, que no
vamos ahora a dar vuelta para atrás. Y ahora, por arte de magia, parece esto una película, pero una película que se desarrolla tal cual. Vuelve, señores, ante nuestros ojos, Urbaser. No sabemos si por la puerta de atrás o por la de delante, pero ¿quién nos lo iba a decir hace unos meses, hace un año? Desde luego, volver al lugar que a veces y en muchos momentos se criticaba y la población de Ribeira criticaba, creemos que no es lo más adecuado, no es lo más correcto. Aquí se hablaba hace un momento, pues a lo mejor tendrá que volverse a licitar el tema. Votaremos en contra de volver a este regreso al pasado. Nada más, muchas gracias. Gracias. Como siempre, tampoco era de esperar outra postura. Pero vamos a ver, por favor, señor Mariño, ahora me toca a min que son o alcalde, fixemos a proposta, remata o alcalde. Vamos a ver, eu fun crítico tamén no seu momento con moitas das cousas que a empresa Urbaser facía. Pero non é o mismo o contrato que tiña, os medios que tiña, o material que tiña, as barredoras que tiña, os limpaplayas que tiña, cos que ahora temos. Por lo tanto, é un contrato diferente e son uns medios diferentes para unha empresa que ten solvencia. É dicir, Fernando Alonso ganou 2 campeonatos do mundo en Renault. Deronlle un McLaren e miraba a todo o mundo para atrás. Entonces, Urbaser terá sitios donde o contrato non era o máis axeitado, de feito se nos escapaban moitas cousas da nosa competencia, e outros, como a este, que, lóxicamente, o que temos que facer é cumplir cas exixencias do pliego. Eu creo que é o mellor para o Concello, senón non o diría, que as reservas, que, lóxicamente, calquer cambio un pode ter. Pero por qué? Polo que antes decía, que esta empresa se vai a concurso, e durante un ano temos que seguir con unha empresa que igual non ten medios, que igual non ten posible que se estará intervida judicialmente, que non sei os ingresos que poda ter ou non poda ter para pagarlle aos seus traballadores, é un risco importante. Eu creo que é maior risco que volver a unha empresa, xa digo, como Urbaser, que ten cambiado moitas cousas, que ademais eu teño que decir que tamén había mellorado moito cando Óscar, non sei como se chamaba, era o seu novo director de toda a área norte, que foron nos últimos 6 meses, 8 meses de contrato. Outros dirán, oye, melloraron porque salía a concurso, pero efectivamente había mellorado en aquel momento, e sendo isto así, pois eu creo que para o Concello é o mellor. Cando se dixeron 20 millóns son en 12 anos, non vaya algún ciudadano a pensar que cada ano lle pagamos 22 millóns. Eso é o que se lle vai a pagar en total en 12 anos. Os criterios de revisión, eu me acordo que ademais non viñan como en outros contratos basados no IPC. Revisámoslo según contratos, algún deles tiña que ver, me acordo, co incremento de algo básico para o funcionamento do servicio, como era o valor do combustible, non? Pero o único que fixemos foi cumplir ca nosa parte o trato, por decirlo así. E por último, si é verdad que moitas veces eu sei que todos vostedes cuestionan o que é a inversión público-privada ou cuestionan servicios públicos que se prestan a través de concesións. Pero eu volvo a repetir, que eu poño exemplos de todos os partidos políticos que o criterio xeral de gestións dos seus servicios públicos é a vía concesional. Hubo quen prometeu moitísimo de que iba a cambiar la hora, el non sei que, el non sei cuantos, e nos anos que lle durou o goberno non foron capaces, porque normalmente é máis rentable. Vostedes agora me sacaron o exemplo do Centenario, pero que o Centenario invertiron 5 millóns de euros. É dicir, o Concello non podería invertir 5 millóns de euros, polo tanto, non teríamos a posibilidade de ter 400 ou 500 aparcamientos públicos. Ahora, si é verdad que a empresa ten problemas, témola que rescatar, e seguimos con ese medo a non meter a pata e rescatala sin saber un precio que vai a marcar un juez e non o propio Concello, como sería en outro caso. Pero volvo a repetir, os servicios Pontevedra, pois Pontevedra será un exemplo de moitas cousas, pero ten todos os servicios non só concesionados, senón que en algún dos servicios é o Concello de Galicia que os concesionou a máis anos.
Polo tanto, cada un sabe os intereses do seu concello. Eu non cuestiono, porque seguramente o fixo por unha maior inversión, o que fora, pero quero dicir que non é algo que di, no, es que isto de los servicios concesionados é la derecha, e non sei que, non, é algo que emplean absolutamente todas as corporacións independientemente do signo. Eu, se pensara que o mellor en estes momentos fora non traspasarlo a Urbaser para o Concello, pois é o que estaría propoñendo, pero creo que é un risco que non sabemos o que pode pasar e ante eso eu creo que a sensatez nos obliga, cando menos, a dar unha oportunidade a unha empresa que teria que facelo cuns medios diferentes. Por lo tanto, eso é o que vamos a pasar a votación, que é o contrato de xestión desa recollida de residuos sólidos no caso de o traspaso de todas as obrigas de recolte a Urbaser. Votos a favor? 9. Abstencións? 2. En contra? 8. Queda aprobado logo por 9 votos a favor, ¿no? 8, 9. A ver, somos 20. 20, falta 1. 6 y 2, 8. Vale. Más 1, 9. Pero vamos a ver, somos 20. Sí. 9 a favor, sí. Correcto. Sí. 2 abstenciones, sí, correcto. Son 11. Sí. Más 1 que falta. No. Han votado en contra. El BNG. 6 más Ferrón. 6 Ferrón más 2. Pues se repite la votación, es verdad. 9 para 9, efectivamente. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Pois decide o voto de calidade, en este caso do alcalde, e queda aprobado este punto por ese voto de calidade. O seguinte dos puntos é a aprobación inicial, se procede, dun expediente de suplemento de crédito para a adopción dos acordos que proceden. O asunto, bueno, eu xa llo expuxen no que é a xunta de portavoces. Vostedes saben que a través de fondos europeos se preveía unha inversión para o que é o auditorio de 2.600.000 euros, e a partir de aí pois se gana un concurso público, unha empresa, en este caso de Mallorquín, que ademais creo que están facendo un traballo moi bo, que esta mesma semana teñen que mandar o que é o proxecto definitivo, e antes precisamente de que pudera acabarse de redactar o proxecto, pois nos chama a atención sobre unha serie de eivas que pode conter ou sacar o que é a adjudicación desta obra polo que son 2.600.000. Por qué? Porque basicamente o que viña a decir é que poderían cumplir perfectamente co que foi o concurso de ideas, pero ese auditorio iba a ter unha serie de eivas, algunhas delas de difícil resolución se sale a licitación por eses 2.600.000. Básicamente, aparte de o que son os estudios geotécnicos, que é importante sabelo antes para que non nos pase como no mercado que haya que pilotar máis, por exemplo, pois, aparte deso, nos chama a atención sobre que o sistema de insonorización e de alturas que se necesita para un auditorio pensado basicamente en aspectos musicales, é dicir, concertos a ese, é totalmente diferente ás alturas que se necesitan para un auditorio que basicamente poda albergar teatro. En Ribeira saben que o 80% do que son, ou o 90% de que son as actividades que se programan, son ou ben o teatro ou ben as actividades que os propios centros educativos fan, festivales fin de curso, es decir, que necesitan escenarios. E, por outra parte, é o que posteriormente a acabar o proxecto, pois teríamos que facer sí ou sí é a climatización do que é ese edificio, puesto que tamén ten un montante sobre 600.000 euros, entonces nos chama a atención de que
esa infraestructura pode rondar os 4 millóns de euros, pero que se o que rondan son baixas sobre o 10%, pois que con 3.600.000 euros esa infraestructura se pode facer sin os problemas derivados de intentar facelo de outra forma. Dito eso, o que se pretende agora é unha operación de crédito, é dicir, unha liña de crédito para ir financiando ou para dar liquidez ao Concello a facer esa obra, pero non significa que o que hoxe en día estamos aquí a aprobar vaya a ser o coste que para o Concello vai a ter. Creo que, se non me equivoco, estamos solicitando unha liña de crédito que ronda o 1,5 millón de euros, cando saben que en estes momentos, e así xa firmamos un convenio de 129.000 euros, se non me equivoco, ca Consellería de Medio Ambiente que financiou o que foi o proxecto. Temos, e hoxe mesmo, esta mesma mañán, xa me mandaron que, ou xa me dixeron que lle mandara o proxecto, porque temos esa mesma línea de financiación por parte desa Consellería de Medio Ambiente de a lo menos a diferencia hasta 500.000 euros, pero dixeron, ou así se me comprometeu a conselleira, a estudiar se alargando unha anualidade máis, podían subir tamén outros 100.000 euros sobre eso. Pero, digamos que seguro, para o Concello estamos falando de 370.000 euros. Do mesmo xeito, temos comprometidos outros 300.000 euros por a Consellería de Cultura, que basicamente é o equipamiento cultural que leva, todo o que significa as tramollas, todo o que significa o equipamiento que leva basicamente cultural, e queda a Diputación Provincial. Eu, a figura do señor presidente, teño unha persona de palabra, unha persona que me dixo que no que é o remanente da esa institución, que basicamente se aproba no primer semestre do ano, pois que tamén podería esa institución pois sumarse con 300.000 euros. É dicir, que se todas as institucións cumplen a súa palabra, eu xa lle digo que a Xunta de Galicia sí, porque estamos preparando os 2 convenios, e na Diputación confío no señor presidente, e ademais confío no interés que tamén supoño que o Grupo Socialista ten sobre eso mismo. Estamos a falar que no peor dos casos temos de ese 1,5 millón tamén 970.000 euros que están financiados por outra administración, con lo cual o montante máximo que este Concello estaría a financiar en esa obra sería, a parte dos fondos europeos, 500.000. Non é por eso que, para evitar problemas de futuro, pois propoñemos xa esta operación para que esa obra se poda licitar este mismo ano. É dicir, no momento que chegue o proxecto, intentarla licitar para que esta obra pudera ser unha realidade pois nas Navidades do ano 21 e podamos celebrar aquí tamén o Xacobeo. Así que os grupos que deseen intervir poden facelo. Señor Ferrón. Sí, vamos a ver. Nosotros en Xunta de Voceiros do 8 de novembro se nos comunicou a pretensión da UTE PGP Arquitectes, que foi a gañadora do concurso, de levar o presuposto da execución da contrata, non? En unhas cantidades, en números redondos, pasaba, con todo incluído, de 2.500.000 euros a 4 millóns de euros, en números redondos. Ben, nesa xunta de voceiros se nos entrega un escrito da empresa. A xunta de voceiros era 8 de novembro e se nos entrega un escrito desa empresa de data 8 de outubro, dun mes antes, no que esgrime esa empresa as súas razóns. En todo caso, nosotros entendemos que bueno, pues poden ter moitas razóns e tamén poden ser, en parte, razóns de parte, valga a repetición. Segundo que outros motivos, para ter un auditorio que sirva como sala polivalente para teatro, cine e música, debería aumentarse o presuposto de execución material. É dicir, o que se nos propón, o que propón a empresa, é un incremento aproximado dun 60% no presuposto. Ben, e para este pleno se nos presenta unha proposta sin que antes, a noso entender,
tuéramos unha discusión, un debate, unha planificación, unha deliberación sobre, nin teño máis información a este respecto, sobre si esta empresa, todo o que alega esta empresa, en canto a eivas que pode ter o vindeiro auditorio, non estaba recollido de nada desto no concurso de ideas que se fixo, xa na base do concurso. E entón, para iso se nos propón ahora este suplemento. Ben, nosotros creemos que este é un tema de gran importancia, un tema trascendente para o noso Concello, evidentemente. Pero creemos que en isto debe de ser o pleno, en temas desta envergadura, debe ser o pleno que teña toda a información e teña toda a responsabilidade. E debe haber un debate, ou debería haber un debate, en este pleno, unha deliberación sobre este pleno, un enriquecemento de información sobre as interpretacións e demandas da empresa. Porque, ben, teríamos que saber todas as razóns que hai detrás desa solicitude da empresa e si, de alguna maneira entendemos nosotros que teríamos que ter definido que é o que realmente queremos para a Ribeira, e se queremos un auditorio no que se poda facer representación teatrais, que tipo de representacións, con que limitacións queremos ter, se queremos que poda tocar, interpretar aquí unha orquesta sinfónica, se queremos ou non, e isto canto nos custaría, representacións de teatro, que tipo de empresas, de compañías teatrais podrían vir aquí ou cales non. E ben, me pregunto así, digamos, protocolariamente, como lle explicamos nós, como lle explica a Suma Ribeira ás veciñas a sinxeleza coa que se quere incrementar un presuposto dun auditorio dun 60%? E se chegásemos, que non digo que non tuviéramos que chegar, se chegáramos á conclusión de que este presuposto realmente para o que queremos é un presuposto que requeriría de 4 millóns de euros en vez de 2,5 millóns, nosotros o que propoñemos, pendientes un pouco da información que temos, é estudiar a posibilidade legal e os custes financeiros que podría asumir por responsabilidade política e con responsabilidade política este pleno para o reinicio do proceso polo concurso polos 4 millóns de euros. É dicir, tamén me pregunto, non sei se protocolariamente ou non, tamén nos preguntamos, algunha das empresas que se presentaron ao concurso terían dereito a presentar algún tipo de reclamación ou recurso, porque igual algunha destas circunstancias que está alegando, de carencias que está alegando esta empresa, si les se recolle no seu proxecto, ou, é dicir, en términos máis coloquiales, caramba, por 4 millóns de euros tamén eu presentaba outro proxecto, que non por estes 2,5 millóns. Falando en términos coloquiais e non facendo ningún tipo de humor sobre isto, que a mí non me parece que sea o acaído nesta cuestión. Penso que deberíamos de tomar medidas para que, se as hubo, non sei se as hubo, non se volvan a dar insuficiencias ou inconcrecións nas bases do concurso. E, bueno, e en principio, o que plantexamos é porque entendemos que require un mínimo exercicio de transparencia para unha medida desta envergadura, e que se este debate que decíamos antes non se trae este pleno previamente a decidir isto, en principio nos vamos ver obligados, de acordo cas nosas conviccións e o que fun capaz de expoñer, a que non apoyemos esta proposta. Moitas gracias. Gracias. As cousas valen o que valen, e despois as ofertas son as que poñen o precio fijo. O proxecto é o que di. Señor Vázquez Costa. Gracias, señor alcalde. Bueno, aproveitando que estamos falando de un dos proxectos estrela de Ribeira Atlántica, quero pedirlle outra vez máis, xa lle dixen cando foi dos orzamentos, que hai que reunir a comisión de seguimento da EDUSI, señor alcalde. Hai que reunir a comisión de seguimento da EDUSI, porque estas cousas se podían falar ali tamén. Eu, ao contrario que o señor Ferrón de Suma Ribeira, xa o dixen outra vez, estou contento, e me parece que foi moi positivo que a empresa esta de arquitectos que leva o proxecto nos achegara unha serie de recomendacións
que de non facelo seguramente estaríamos toda a vida lamentando porque el podía facer o proxecto tal e como estaba no pliego, pero nos avisa, vostedes queren un escenario así, queren un auditorio en condicións, isto é un pouco máis caro. Vostedes saben que a cimentación deste auditorio non pode ser a cimentación tradicional, ten que ser esta outra cimentación, isto é un pouco máis caro, porque senón nos podemos atopar como nos pasou co proxecto do mercado, que tuvemos que facer modificados para poñer máis cartos, porque resulta que o terreno non era así, a construción non era como iba no proxecto, era inviable colocar aquel tipo de fachada de cristal que había que pedir cada peza a Valencia, en fin, que a min personalmente agradezo, ora, que se cumpla as recomendacións que nos fai para facer un auditorio en condicións profesional, para teatro, cunha construción, en fin, contrastada, e que non teñamos despois que andar de sobresalto en sobresalto, porque resulta que lle falta acústica, resulta que a climatización non iba nunha parte nada máis, non iba noutra, as gradas de non sei que non se vía tal. Hasta ahora isto nunca se fixo. A mí me parece que é positivo que non lo fagan. Si lle digo, señor alcalde, que, a ver, eu non sei, pero ao final creo que quedan 3.600.000 euros, non son os 4 millóns que di o señor Ferrón, pero ainda existo que costou o mercado. Mais, é claro, un auditorio, non sei, home, este é medio, son xente mallorquí, medio cataláns, suele ser xente moi seria en todo o que fan, e eu espero que realmente sexa así. Moitas gracias, señor alcalde, nós votaremos a favor. Serios parece, non sei se mallorquís tamén son, e serios parece. Señor Vilas, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, entrando en materia, o proxecto que foi ganador realmente non era a nosa mellor opción, non era do noso agrado como é debido, pero bueno, nos votamos a favor da construción dese auditorio, non? Pero realmente non nos parece serio este aumento no presupuesto d'1,5 millón de euros. Por responsabilidade imos a absternos, porque realmente o corpo nos pide votar en contra por este desmán orzamentario. Gracias. Gracias, señor Vilas, e agradezcolle porque é preferible saber o que vai a servir a licitación que non ao final igual paralizar unha obra porque nos demos contas de eivas ou simplemente non adjudicala porque ao final o proxecto non nos guste. Por lo tanto, agradezcolle tamén a súa posición. Señora Pouso, ten a palabra. Gracias. Ben, non deixa de sorprender que, bueno, pois nun dos puntos anteriores vostede fixera unha crítica de que eu pedira esos informes de Viacua xa que teñen esa concesión para detectar eivas e que aquí resulta que vamos a modificar unha consignación para a ejecución dunha obra a instancia da propia empresa interesada. Non deixa de ser sorprendente. Ben, por parte do Partido Barbanza Independiente, sendo coñecedores da necesidade que ten Ribeira dunha construción de un auditorio, unhas instalacións dignas acorde á cidade de Ribeira, dende logo, señor alcalde, o que non nos parece de recibo é que pasemos de un orzamento de 2.100.000 que hai previstos inicialmente a 3.599.000. Si con todas as obras do Ribeira Atlántica nos vai a pasar isto, vamos a ter un serio problema. Entonces vai a ter vostede que facer números como os das tasas da depuración, onde vai a hablar aos veciños, pois sacarse máis tasas da manga para poder arreglar estos desaguisados. Ben, gestione vostede axudas de outras administracións, porque boa falta van facer para levar adiante estas actuacións e intentar non gravar, digamos, que a economía dos ribeirenses máis do posible. E, por favor, os números, a ver se os axustamos un pouquiño. É mellor axustalos antes que non den despois cando xa teñamos aprobado eso. Pero digolle unha cousa, a empresa que ten interés non serán os arquitectos, que xa ten o seu contrato pois firmado no Concello, tanto dirección de obra, senón que eu creo que coincido co que dixo o portavoz do bloque, que nos está facendo un favor e chamando a atención. Se nós dixéramoslle que non,
Hubiera feito o proxecto de 2.600.000, por lo tanto, nos está avisando antes dos problemas que podíamos ter por unha, digamos, un proxecto que seguramente non era o que queríamos. Ele hubiera cumplido co seu contrato e non hubiéramos licitado seguramente ese auditorio porque nos parecería que estaba nunhas condicións que non eran as idóneas. Por iso, esa é a intención de que se faga canto antes. Hai aspectos que non se comentaron, como a sala polivalente, que lóxicamente podía vir baleira, pero xa pode vir cas gradas extensibles para albergar a máis de 200 personas, é dicir, é unha serie de mobiliario que teríamos pelado e que teríamos que poñer despois. Por lo tanto, parece máis lógico que nos salga máis barato agora. É dicir, unha empresa que agora vai a facer un auditorio é máis fácil que seguramente as partidas que integran ese auditorio sean máis baratos que despois contratar directamente unha climatización ou outra serie de cuestións. Eu creo que é o mellor e polo menos, claro, o tirón de orellas virá se despois estes cartos non chegaran. Pero iso é o que nos di o señor arquitecto, que van a chegar. Así que, se lle parece, pasamos a votar ese expediente suplemento de crédito 219. Votos a favor. 11 votos en contra, 6 e 7 con el señor Ferrón. Abstencións, 2. Queda aprobado. O seguinte punto é un expediente de cesión dos terrenos de Ámbar. Saben que saleu a exposición pública e un ciudadano, o señor Jorganes Echezarreta, pois simplemente mandou un escrito que dixo algo así como que non se le dé. Entonces, bueno, como hai ese escrito, pois temos que pon algo así, que se deixe sin efecto dita cesión gratuita. Non puxo ningún tipo de argumentación do porqué, simplemente que a deixemos no BOP. Vamos a ver, saleu a exposición pública o que era a cesión de ese bien para tan. Este señor que lle decía, pois di, no BOP de hoxe 9 de outubro publicouse anuncio sobre cesión gratuita de inmoble á Asociación Ámbar. Dita cesión gratuita contravén o disposto no artículo 109 do Real Decreto 1372 do 86 de 13 de junio, polo que se acorda polo que se aproba o regulamento de bens das entidades locales, cosa que os nosos técnicos non coincide, é que se deixe sin efecto dita cesión gratuita. Eso é o que di. Por lo tanto, como a forma de aprobación definitiva é en este pleno, pois teremos, non sei se habría que votar o que é a proposta, que é seguir adiante. Desestimar a alegación e cederllo a Ámbar. Por lo tanto, eso é o que se ten que votar. Se algún grupo desea intervir, se non pasamos á votación. Pois votos a favor de continuar. Perdón. Home, señor alcalde, pero mellor tamén estaría ben que nos hubieran pasado eso. É que non o vimos, ni nos lo deron, ni nada. Sí, na documentación fai referencia a que este señor presentou unha alegación, pero bueno, o que si estaría ben é parte interesada en esa zona de terrenos, porque tamén se fala de que non é necesario esa segregación de terrenos. Digo eu, non vai a ser unha persona que teña aí terrenos e que ao mellor el se sinta afectado. Non é un terreno, é un ciudadano normal e corriente. Lo que pone en la propuesta es lo que escribe él. El apartado primero de la propuesta ya se les pone. Desestimar, sí, na propuesta xa viña. Sí. Vamos, pero de todas formas, é decir, se non viñera ningún tipo de alegación quedaba aprobado automáticamente, pero ao vir, pois temos... Está vallada, está cerrada, está pechada. Ali había un problema. O problema do Concello, que o que non estaba segregado todo o terreno primitivo, incluído Leliadoura, todo eso, pero bueno, é un problema que se soluciona precisamente ca segregación. Bueno, desestimar e continuar ca cesión xa definitiva, en este caso a Ámbar. Queda claro que para os servicios xurídicos do Concello non ten maior
Ninguno. Está en la propuesta, para nada. El informe es favorable. Vale, pois entonces, se lle parece, pasamos a votar ese continuación do expediente, polo tanto, votar en contra do que é esa alegación do señor Jordanes. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobado por 19 a favor, unha abstención. E se lle parece, pois facemos un alto de media hora hasta o que son as 11 menos 10 para continuar co que son as proposicións.
Reanudámoslo o pleno. Entramos no grupo das proposicións. A primeira é do PBBI, presentada por don Vicente Mariño de Bricio, sobre destino da antigua lonxa. Pois ten a palabra logo don Emilio González. Hola, boas noites, señor alcalde. Boas noites para todos. Ainda que non son moi boas noites. Bueno, la antigua lonja de Ribeira, la tercera que se construyó en la ciudad, lleva mucho tiempo sin tener uso. Aunque se plantearon diversos destinos, uno de ellos es que ese inmueble se utilizara por los rederos, que actualmente ocupan una explanada en la zona portuaria situada en la avenida de Carolinas y próximo a la redonda de acceso al Club Náutico y la nueva lonja. Desde el partido Barbanza Independiente ya presentamos en nuestro programa electoral que la vieja lonja tenga ese uso y que la superficie en la que trabajan actualmente los rederos sea habilitado como zona de aparcamiento, que permita paliar en parte la falta de espacio de estacionamiento en esa parte de la ciudad. De igual modo, la vieja lonja, especialmente los antiguos despachos de las vendedorías, estuvo siendo ocupada por indigentes y toxicómanos, que dejó de tener uso como tal hasta que varios meses después se procedió a su tapiado. Como consecuencia de esta situación, incluso llegó a registrarse alguna reyerta en la que alguna persona resultó herida de arma blanca. Además fue objeto de innumerables destrozos y robos, además de que fue utilizado por ladrones para esconder sus botines. El Partido Barbanza Independiente considera que la mejor manera de acabar con esos problemas es darle un uso adecuado a ese inmueble. Y qué mejor utilización que servir para los rederos puedan desarrollar su trabajo bajo cubierta y no en la intemperie como actualmente. En virtud de todo lo expuesto, el Grupo Municipal Barbanza Independiente insta al Pleno de la Corporación Municipal de Ribeira a la adopción de los siguientes acuerdos. Punto 1. Que desde este ayuntamiento se inste a Portos de Galicia a destinar la antigua lonja a su uso por parte de rederos, para que puedan desarrollar su trabajo en mejores condiciones que actualmente. Que la explanada que actualmente está ocupando los rederos para su trabajo sea destinada a la zona de aparcamiento. Y de esa forma se soluciona en parte la falta de espacio para estacionar que hay en la avenida de Carolinas y sus proximidades. Señor alcalde, muchas gracias por presentar 24 o 48 horas después la propuesta que llevábamos nosotros. Esta era una propuesta que llevaba el Partido Barbanza Independiente desde sus elecciones. Ustedes ahora se asumen a nosotros. Muy gracias. Pues muchas gracias. En materia de pesca, le llevamos un pasito por delante. Sí, pero vaya rematando, porque os pasos solo teñen 5 minutos e xa vai con eles. Bien, pues muchas gracias y contamos con todos vosotros. Gracias. Grupos que deseen intervir. Señor Vázquez Covas, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, esta é unha demanda que nos apoyamos totalmente. As últimas noticias que tiñamos era que xa se estaba acondicionando, me parece, para ese fin. Bueno, tamén vemos que hai aquí unha enmenda de sustitución ao punto 2. Non sei o que dirá o señor Emilio, que foi o que a presentou, pero de calquer xeito, sexa como sexa, se non acepta a emenda, apoiaremos a dele, se acepta a emenda tamén.
Máis nada, moitas gracias. Señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Bueno, desde o Partido Socialista estamos a favor do punto número 1, onde vemos viable que os redeiros se instalen para a antigua lonxa. Con respecto ao punto segundo, consideramos que debería dedicarse ou destinarse aos usos complementarios, pero en este caso de zona verde, que era como estaba antiguamente. Sin máis, moitas gracias. Sí, polo partido. Señora Barreiro. Moitas gracias, señor alcalde. Boas noites a todos. Traen vostedes esta iniciativa a este pleno cando a día de hoxe as gestións levadas a cabo por este goberno deron os seus frutos. Sinto decirlle, señor González, que xa sabe que yo digo desde a cordialidade, que nós empezamos as xestións no ano 2017, co cal non sei quen copia a quen, pero vostedes chegan tarde. Paréceme de xustiza facer un exercicio de memoria e percorrer os trámites feitos por este alcalde, tanto respecto á antigua lonxa como á zona de xogos infantil e á zona de aparcamento. Porque, mire, con respecto aos usos da antigua lonxa, alá por agosto de 2017 iniciaronse os trámites para a conversión da antigua lonxa en nave de redeiros. Pouco despois de iniciarse as vendas xa na lonxa nova. Vostede recordará que é unha persona, ademais do sector. Cabe sinalar que se trataron estas cuestións por parte do Concello con interesados, a Cofradía e con Portos de Galicia. Ademais disto, a Conselleira do Mar, nas innumerables visitas que fai ao noso Concello, así o indicou. Por non decir o compromiso do presidente da Xunta, que na súa xuntanza co alcalde despois do verán, así llo fixo chegar. Houbo xuntanzas co sector. Os propios redeiros estaban puntualmente informados. En agosto tiveron a última xuntanza. Pode preguntarlle sobre este tema e outras necesidades. Pero o máis importante era que existe o compromiso, que existe o compromiso firme de sacar os redeiros e as redeiras da intemperie e poñeles ao abrigo. Entre outras cuestións, procederase tamén a liberar o espacio central onde se atopan os equipamentos de frío da Bella Lonxa, e constanos que neste contrato está asinado tamén liberar o espacio deixando unha zona diáfana en toda a superficie. Polo tanto, as xestións deste goberno, encabezado por o alcalde Manolo Ruiz, son hoxe unha realidade, como se pode ver, seguramente vostede veu na Voz de Galicia a noticia. Cabe destacar que a obra de conversión da antigua lonxa en nave de redes está contemplada tamén no programa de actuación de investimentos e financiación da Xunta de Galicia, con un investimento de 40.000 euros para o ano 2020. Aquí o ten. Se quere despois ensínollo, ou leva para casa, como queira. Pero que, ademais, poderíamos desglosar os investimentos de Portos de Galicia nesta zona, como o convenio que ven a designar o alcalde recentemente con esta entidade para o Paseo das Carolinas, con un investimento de 239.000 dun total de 479.000 euros. Se entran nos investimentos xa previstos para o Porto de Aguiño e Palmeira. En relación á zona antiguamente destinada á zona infantil e de aparcamentos, tamén temos que sinalar que no ano 2018 presentamos a alegación á resolución pola que se somete a información pública a delimitación dos espacios e usos portuarios, chamada DEUP no Porto de Ribeira, onde facemos constar que dita parcela foi utilizada como zona de xogos infantís e aparcamento, e que se poida utilizar como usos complementarios con fin de incluir na zonificación do uso e integración Porto-Cidade. E así o facemos tamén constar na nosa emenda, que esperamos que a apoien, por favor. Polo tanto, señores do PPBI, este goberno traballa e este traballo, volvo a repetir, dá os seus frutos e goberna a pesares de vostedes. E mire, máis cousas se farían neste pobo se apoyasen a labor deste goberno en vez de estar continuamente obstaculizando e poñer paus nas rodas continuamente. Sen ir máis lonxe, voulle decir, se tan preocupados están polo sector do mar, como é que votan a iniciativa que levou a miña compañeira o pleno pasado en defensa do sector do mar e da industria conserveira tan importante para a nosa comarca? O Partido Popular poderá ser o que queiran vostedes, da súa boca, e poderemos acertar máis ou menos. Somos humanos,
pero se hai un partido que apoia o sector do mar, este é o Partido Popular. Por la miña parte, nada máis e moitas gracias. Gracias, señora Barreiro. Señor González, para acabar. Señora Barreiro, non dudo e alégrome moito de que compaginemos e que os rederos vayan para ali. Pero este partido fai 5 meses que saleu ás eleccións, que votou ás eleccións aquí en Ribeira. E nunca, leva 4 anos ou 5 a lonja de Ribeira parada. Dá a casualidade que desde que a proposta do Partido de Barbanza Independiente... Iso teño que decir aos seus compañeiros que antes estaban no PP. Señora Barreiro. Bueno, non interrumpa a ninguén, parece mentira en usted. Aquí hai un papel de unha proposta fechada do día 27 de outubro. 25. Ustedes puxeron o 27. Pero é igual. A mí o que máis me congratula é saber que esa xente vai para ali. Pero que me diga usted que ustedes preocupanse pola pesca cando leva 4 anos ou 5 a lonja aí e tuvo que vir un partido a propoñer esas cousas que ustedes non levaban ni o dixeron cando foron das eleccións. Nós sí levábamoslo. E volvoñe a repetir que moitas gracias por vir con nós. Porque veñen con nós. Sempre veñen atrás. Cando foi dos containers, 24 horas despois de nós presentar a noción, ustedes puxeronse de acordo para que non vieran os containers con 5 containers de altura ao muelle de Ribeira. Non sei se se recorda usted tamén. Con eso, dígolle que nós vamos a apoiar sempre a xente do mar. Hai outra cousa máis, que hai na lonja. Podo enseñar o papel. Este papel é de portos para a xente que ten ali as súas chabolas. Pero hai xente que ten ali que ten frigoríficos. Esa xente tíñamos que apoiar. E sabe por qué, señora Barreiro? Porque eses frigoríficos que ten ali están almacenando unha carnada que reparten ás 4 da mañán, ás 5 da mañán pos barcos. Bueno, pois eses homens temos que axudalos para que os portos non boten dali. Porque son ao mellor son 2 ou 3 frigoríficos que hai ali nada máis. E que almacenan ali para axudar a xente que leva as carnadas. Pois eso temos lo que falar con portos. Non é solamente meter aos rederos e sanear unha cousa e perjudicar a outra. Todo do mar, todo nos interesa. Ustedes, de momento, ahora que empezamos nós, van pasando propuestas. Moitas gracias, alcalde. Gracias, señor González. Vamos a ver, usted se cree que a administración pode licitar unha obra, aparecer en presupuestos unha obra en 3 días porque usted presenta unha moción o día 24 e de repente aparece eso o día 27, 40.000 euros, un proxecto, unha licitación, despois de haber falado en agosto xa. Usted cree que iso é casualidade dos seus 3 días? Eu lle agradezco, porque se é así, de verdad que presenten moitas mocións. Xa non me importa casi que non aproben as nosas, porque eso xa sei que van a ser 4 anos así, pero presenten moitas cousas, porque así, se usted queda contento porque cree que é pola súa acción, eu tamén quedo contento. Ora, calqueira pode saber que efectivamente as cousas non se fan nun día. O punto segundo, nós o que pretendemos, así é como se denomina no plan de usos, que esa zona sea de usos complementarios, é dicir, e que a partir de aí que o uso mayoritario sea precisamente o do aparcamento. Eu recordo que aí había un pequeno parque infantil no que é a esquina, que por eso foi a nosa alegación no ano 2017. En canto ao que agora sale a concesión, era unha das condicións que no seu momento os que accederon á lonxa se lle había posto. Claro, se queremos que estén os rederos, o que non pode ser é que barcos de arrastre despois non teñan onde ter as redes ali. Habrá que buscar unha solución. Si é verdad que eu estou intentando mediar por la necesidade de algunha desas precisamente chabolas que sigan no mismo, digamos, concesión, non? Na mesma persona, porque en algún caso sí que podía, creo que, causarse un mal evitable, non? Dito eso, eu lle agradezco a súa moción e o primeiro que vamos a votar é
a emenda de sustitución do punto segundo, que o que pide é que sea un uso complementario, o cual, preferentemente, tamén... Aceptan a emenda ou non? Non, pero... vamos a ver. Vale. Vamos a ver, que a presenten ou non a presenten é unha cuestión que precisamente está ao segundo turno para que se posicionen sobre o que os demais presentan, senón o que estamos facendo ahora é agotando 5 minutos máis que eran evitables. Cando haya algún tipo de emenda, o que teñen é que posicionarse cando ustedes queiran, na primeira ou na segunda das súas intervencións, pero teñen que posicionarse. Dito eso, pois, evidentemente, para que aí poda haber aparcamientos, se non é usos complementarios, voten o que queiran, pero se iso non está catalogado como usos complementarios, non pode haber aparcamiento. O sea que allá ustedes mismos. No, preferentemente, pero para iso ten que ser complementario. Se non lle aceptan o de uso complementario, non pode haber aparcamiento, pero é igual. Todo está en base a que non se chegue a un acordo co Partido Popular. Yo lo respeto, ustedes son unas personas moi productivas en este Concello, sobre todo para decir no. Dicho eso, pasamos a votar a moción, a emenda de sustitución do punto segundo. Votos a favor da mesma? 11, queda xa, votos en contra serían os seguintes, pero xa como queda aprobado, o que temos que votar é o punto primeiro que non estaba emendado. Votos a favor do punto primeiro? Pois unanimidade. E pasamos á seguinte das proposicións presentada pola señora Rial sobre o traslado da sede da agrupación local do GAEN á nave recentemente adquirida no lugar de Cruxeiras. Ten a palabra, señora Rial. Gracias, buenas noches. La realización de las obras de humanización del centro de Ribeira, consistente en la semipeatonalización de la avenida Rosalía de Castro, al ser finalizadas entendemos que van a dejar una incongruencia que es necesario corregir. Nos referimos a la infraestructura del GAEM, del Grupo de Ayuda en Emergencias Municipal, que tiene sus instalaciones actualmente en los sótanos del Ayuntamiento. No nos parece coherente que después de peatonalizar esta calle permanezcan en las mismas los camiones motobomba ni las furgonetas, y que continuamente tendrán que entrar y salir por dicha calle recientemente peatonalizada. También entendemos que la instalación de estos servicios tiene que realizarse en unas instalaciones pues con unas mejoras que sean más operativos el trabajo del GAEN y que pueda añadir dignidad y calidad a sus puestos de trabajo, como son añadiendo elementos básicos como puede ser un vestuario, unas duchas, taquillas para guardar sus pertenencias, una sala donde hacer guardia con mayor comodidad o un despacho donde ubicarían tanto las comunicaciones como poder realizar sus tareas administrativas correspondientes. Y asimismo entendemos que con la reubicación de este servicio se añadiría valor al ayuntamiento al ganar una superficie pues importante que tiene actualmente en el sótano. En virtud de esto, el Grupo Municipal Socialista insta al Pleno de la Corporación Municipal de Ribeira la adopción del siguiente acuerdo. En el primer punto lo modificamos porque si bien inicialmente hacíamos mención a una nave recientemente adquirida en el lugar de Cruxeiras, con posterioridad hemos conocido que dicha nave ya está destinada a otro uso, que es el de servicio de obras del Concello, por lo que lo modificamos en el sentido de que solicitamos que por parte del Concello se reubique al GAEM en el tiempo más breve posible, buscando una nueva nave para dicha infraestructura y que en dicha nave pues se adecúen las instalaciones necesarias pues con las disposiciones que he dicho anteriormente, pues de vestuarios, taquillas y demás. El segundo punto lo mantendríamos igual, que es el cierre del actual acceso al sótano del edificio del Ayuntamiento y que se proceda a la reforma y a la mejora de esta superficie para su utilización por parte de los servicios municipales a los que sea necesario. Y el tercer punto también, que sería que se adecúe la acera en la zona del Portalón, que es la rampa en la avenida de Rosalía de Castro, a la misma cota de la rasante continua. Gracias. Gracias, grupos que deseen intervir. Señor Vázquez Cop. Gracias, señor alcalde. Bueno, nós tamén consideramos necesario que unha vez que se está arranxando esa rúa Rosalía de Castro, o GAEN aí é un impedimento importante é que se traslade, pero non entendi moi ben, fai un cambio no punto 1, verdad? Sí, xa non piden que se traslade a Cruxeiras, sino que se busque un... Si la de Cruxeiras, a ver, ahora realmente está... Perdón.
sé si puede hablar ahora. Si o vai a aclarar, deixolle falar. Si lle sirve de aclaración ao No, señor quero Pavás. decir que estou de acordo con... Bueno, o primer punto, parece que ela xa dixo que tiñan cambiado. O segundo punto, o cierre de actual acceso ao sótano do edificio, me parece correcto. E que se millore tal, e que se adecue a cera da zona tamén. Por lo tanto, nós imos a votarlle a favor. Moi ben, moitas gracias. Como queda el primero? No, o primeiro o que eu lle entendín a señora Rial que se traslada a sede da agrupación de local, a nave da agrupación local do GAIN a outro lugar. Vale. Entonces, señor Mariño. Bueno, yo, señor alcalde, yo ya no sé si intervenir o no, porque aquí, como alguno es pitoniso y ya sabe nuestra postura, pues la verdad es que quedo perplejo ante algunas declaraciones que se efectúan en este salón. Desde hace tiempo, siempre he dicho aquí, en otros foros, en otras conversaciones, digamos que el sitio no era el adecuado, por decir una manera, tener esos vehículos motobombas ahí ya antes, mucho antes de hacer toda esta hermosa reordenación del tráfico. No pintaba nada el espectáculo de esos vehículos espectaculares, con ese volumen, esas motobombas ahí a las puertas del concello, hasta estéticamente no era correcto y además ocupando un gran espacio de vía. Y además, tal como tienen ustedes el tráfico rodado en este pueblo, la verdad es que ante una situación de emergencia en Aguiño, en Corrubedo, en cualquier otra parroquia, en cualquier punto de Ribeira, realmente debe ser muy complicado que una motobomba aparcada aquí, a escasos metros de donde estamos, pueda salir de esta especie de colmena que se ha creado con esta organización de tráfico en Ribeira. Sería una auténtica odisea, podemos decir, salir de aquí. Por lo tanto, aplaudo la moción de la señora Rita, que, como le he dicho, no me parece el sitio adecuado y hay que buscarle otro sitio. Pero yo estoy seguro que el señor alcalde, enseguida, con sus dotes imaginativas, estoy seguro que buscará un buen sitio y una buena nave para ubicar rápidamente esos vehículos pesados. Nada más, muchas gracias. Equivócase, señor Mariño, non sabía o que iba a votar, porque como non era do Partido Popular a moción, aí xa me collía usted, non sabía, sino eu sei as outras, as que non son precisamente en este caso de outros grupos. Señor Reiriz, ten a palabra. Gracias, señor alcalde, boas noites a todos. Vale, pois, señora Rial, gracias pola súa suxerencia. Estamos de acordo con vostede en facer un cambio co GAEN. Non estuvemos dormidos, buscamos varias opcións, entre eles unha nave que había no Touro. Ao final fixose imposible trasladaros para ali porque había uns inconvenientes, porque todo o mundo pensa que solamente son 7 personas do GAEN. O grupo do GAEN hai que añadirlle tamén na temporada estival de verán motobombistas, brigadistas, socorristas, voluntarios para operativos e para incendios. Entón non foi sinxelo, pois digamos, máis ou menos dar ca nave adecuada e nun sitio máis ou menos estratégico. A día de hoxe pode dicir que xa estamos falando con unha persona casi seguro xa a punto de chegar a arreglos con ela e arranxos de alquiler, seguramente con opción a compra, posiblemente, unha nave situada en Frións que foi antigamente unha carpintería. Pola ubicación que está, pois non habría atascos, saldría de forma sencilla hacia calquer parroquia. E dicir tamén pois, que gracias á situación onde estaba o equipo do GAEN aquí abaixo, cos camións cerca, logramos evitar que os incendios, a maioría deles, se quedaran en conatos. Máis que nada por iso, porque estaban tan próximos aos camións, que chegaban sempre antes que os de distrito, antes que o resto dos operarios que había antiincendios. E, bueno, eu, pola miña parte, pouco máis lle vou dicir, simplemente que a nave xa casi está localizada, a punto xa de cerrar un alquiler, e desde aquí darlle a miña noraboa ao equipo do GAEN, porque solamente no que vai deste ano van feitas 774 intervencións, que non só se dedican a accidentes, nin incendios, sino que están para todo tipo de rescates e operativos que podan surxir aquí a través do Concello ou de calquera persona ou do 112. Moitas gracias. Gracias. Si quer rematar, señora Rial, ten a palabra. No, nada máis que gracias. Pois entonces, se lle parece, con ese cambio no que é o punto primeiro, sometémolo a votación. Votos a favor da proposta da señora Rial,
Unanimidade, gracias aos presentes. Pasamos a unha proposición, neste caso do señor Pérez Barral, sobre a reordenación do tráfico rodado no barrio do Monumento e rúas axacentes. Ten a palabra. Ben, moitas grazas. Ben, como poño na exposición de motivos, non vou pararme a ler toda a exposición porque xa tiveron tempo para poder mirala. Simplemente o BNG quere voltar a traer esta proposición ao pleno porque no mandato pasado solicitábamos que o Concello de Ribeira realizase un estudo para a reordenación do tráfico viario no barrio do Monumento, non? Aí tamén contemplábamos as rúas do Monumento, Novoa Santos e Romero Ortiz, porque pasaban a ser unhas vías de moito tráfico debido ou motivado ao proceso de penalización que se estaba cometendo no centro urbano de Ribeira. Nos considerábamos que a reordenación viaria era necesaria para evitar que a penalización provocase problemas na circulación do tráfico rodado, como así estaba a darse, non? Temos registrado queixas no grupo municipal de que había vehículos que tiñan que deterse en rúas como, por exemplo, a Novoa Santos para deixar pasar a outro vehículo porque había doble sentido de circulación, había tamén liña de estacionamento e que, polo tanto, non se podía circular convenientemente, non? Nos, para evitar ese problema, propoñíamos que o Concello de Ribeira, a través da Policía Local, emitise un estudo onde se reordenase viariamente todas esas rúas e facendo fincapé que, ali onde sexa posible, manter un sentido único de circulación para manter os estacionamentos que hai nesa zona, non? Entendemos que o barrio do Monumento é un barrio en costa, que ten dificultades para persoas con mobilidade reducida, pero considerábamos que tamén ten que ter ese espazo de aparcadoiro para que a xente poida estacionar ou deixar o seu vehículo preto do centro de Ribeira. Entón, por todos estes motivos, o BNG pídelle que o Concello de Ribeira realice un estudo para un ordenamento do tráfico rodado no barrio do Monumento e rúas adxacentes que así se consideren necesarias. Falando sobre iso, temos a proposta que presentou o Goberno e tamén temos unha proposta de modificación ou emenda que presenta o Partido Socialista. Entón, na quenda de intervención que supoño que fará o edil de Seguridade Cidadá e Tráfico, pois gustaríame saber se esta proposta, esta emenda, se lle presentou á Policía Local e que opinión merece a Policía Local pois sobre esa proposta, non? Porque vista así, nun primeiro momento, facer que a rúa do Monumento pase de dous sentidos a un único non o vemos moi positivo, xa digo, a voz así a primeira vista, a non ser que o criterio da Policía Local pois sexa outra proposta, non? Nese sentido, máis nada, moitas grazas. Gracias. Eu creo que é unha proposta do Partido Socialista e señor Vilas, pero non ven como emenda. En todo caso, tampouco o que se está aquí pedindo é algo diferente a un estudio, polo tanto, o estudio, pois, aparte de existir, casi dá a posibilidade de que se reúnan co jefe da Policía Local para explicar as razóns que lle levaron a facer o seu estudio e tamén que se pronuncie se lle parece sobre a proposta do señor Vilas. O resto dos grupos que deseen intervir? Señor Ferrón. Simplemente amosar o noso acordo ca proposta que presenta Luís Barral en nome do BNG, Luís Pérez Barral en nome do BNG, e nada, un pouco tamén entendía de igual maneira, non? Que como que se presenta para facer un estudo, pois está, digamos, encetándose o inicio dese estudio e que agardemos a que os estudios técnicos pertinentes fagan unha proposta concreta. Moitas gracias. Gracias, señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Bueno, nós estamos a favor totalmente tamén desta reordenación do tráfico na zona do Monumento. Se nos presentou este estudio que consideramos que é un pouco precipitado. Consideramos que aquí o Departamento de Urbanismo tamén ten que facer as súas observacións.
E nos presentamos tamén unha pequena variante dese estudio, en onde a Rúa Monumento sería de doble circulación hasta Valle Inclán, e a partir de aí sería sentido único de subida, con aparcamentos a un dos lados, preferentemente ao esquerdo como está actualmente. A Rúa Novoa Santos sería de sentido único de baixada, tamén con aparcamentos. A Rúa Pombal de sentido único, de subida con aparcamentos tamén. E despois, bueno, o barrio da Canteira tamén sufriría unha pequeniña variación desde Novoa Santos cara a Romero Ortiz. Sin máis, bueno, pois que se realice ese estudio, que se teña a ben, pois mirar tamén o que nos presentamos. Gracias. Señor alcalde, ya sabe usted que vamos a votar. Usted pretende una oposición que ya de antemano sepa el voto de la oposición. Y siempre y cuando sea favorable, mucho mejor. Señor Pérez Barral, cuando me decía que pensaba que la enmienda era del PP, yo en ese momento caía que me acordaba que era del señor Vilas, del PSOE, y ya se me estaba yendo la cabeza en que podía ser también otra ocurrencia de la Concejalía de Tráfico en cambiar sobre la marcha carriles para un lado, carriles para otro, que nos tienen acostumbrados. Señor Vilas, su enmienda, en principio nosotros la vamos a rechazar según lo que vamos a desarrollar en este momento aquí, porque creo que todo eso tenemos que verlo dentro de una reorganización global del tráfico en Ribeira. Señores, esto es simplemente la poca previsión, o es un sinónimo, podemos decir, la poca previsión que ha tenido el equipo de gobierno y en especial la Concejalía de Tráfico. Este grupo hace hincapié en el caos empezando por el caos circulatorio que podemos nombrar especialmente por la calamitosa situación creada en el malecón suprimiendo un carril en cada sentido. En el monumento lo que hace falta es una señalización pintando ahí a brocha gorda esa calle que está manga por hombro. Es bien cierto que hay ese caos, pero caos que viene surgido de una mala praxis, de una caótica planificación del tráfico en Ribeira. Tal como está Ribeira, nosotros hemos dicho, y yo lo he dicho en más de un meeting en la pasada campaña electoral, Ribeira es como si estuviese sitiada, Ribeira está como en una isla. Aquí no hay quien venga, una persona de una parroquia, de Aguiño, de Palmeira, de Corrubedo, tiene dificultades totales para entrar en Ribeira. Nosotros lo que pedimos, a pesar de lo que dice usted, que también es un punto que hay que reorganizar el tráfico en el monumento, no podíamos decir otra cosa, nosotros lo que pedimos es una reorganización total del tráfico en Ribeira, una reorganización total, ya que la situación creada por la Concejalía de Tráfico y por el equipo de gobierno hace que no haya GPS en el mundo que sea capaz de controlar y seguir al día de hoy los pasos circulatorios, a ver si le dice a su equipo que callen de vez en cuando, que sean capaces de seguir los cambios que se producen en este ayuntamiento con las calles. No hay GPS en el mundo. Por lo tanto, señor Pérez Barral, que no le parezca mal, pero vamos a votar en contra porque pedimos un paso más, que es que se haya una reorganización total de la circulación aquí en Ribeira. Porque, repito, a nuestro modo de ver, y yo creo que muchos de los que nos estén escuchando estarán conmigo en que Ribeira es ya casi una isla. El otro día decían que Aguiño se iba a aislar. Yo creo que Ribeira es la que se va a aislar porque es que no hay forma de entrar. Y la gente quiere venir a Ribeira a comprar las parroquias y es difícil llegar al centro. Nada más, muchas gracias por atenderme. Señor Reyes, ten a palabra. Moitas gracias, señor Barral. Bueno, pois xa ve que como solicitou o novo organigrama da situación de como estaba o monumento, xa lle entregamos o proxecto feito polo xefe da Policía Local. Como o señor Vilas ve que pode mellorar en algunhas cousas, estamos dispostos a sentarnos cos voceiros e co xefe da Policía Local e chegar ao entendimento donde o xefe lle darás pois as súas declaracións que porque está feito desa forma e escoitando a vostede ou ao resto dos grupos pois tratar de melloralo da mellor forma posible. Non creo que se perda ninguén a Ribeira, gracias a Dios. Gracias, señor Barral. Nada, señor Pérez Barral, o que decía o señor Reiriz, eu non vou entrar no que outras propostas, estudienas ustedes todas,
Entendo que se o ancho fora suficiente non estaría mal o que presenta o señor Vilas. Me dá a impresión que hai puntos donde é imposible o giro dun camión de 10 toneladas, como pode ser Novo a Santos con Valle Inclán, porque eso sería obligatorio para baixar. Pero, bueno, os especialistas mellor o dirán. Despois, bueno, xa sabe que os GPS non funcionan mentras están en obras, pero unha vez que se acaban xa os actualizan, que sea un sistema moi rápido que chega a todo o mundo en segundos. Ten a palabra e xa lle digo que non hai emenda, é só a súa, e se a quer modificar tamén in voce, pois non hai problema. Ben, moitas grazas, as miñas desculpas por ese pequeno erro que tiven pensando que era unha emenda. Efectivamente, esta é unha proposta que presentamos porque así nos lo pediu a veciñanza do barrio do Monumento, non? Que tamén consideramos que ese barrio é un dos barrios esquecidos que debería ser prioritario nas actuacións, non só da reordenación viaria, senón tamén actuacións de melloras en beirarrúas, dotación de mobiliario urbano, entre outros, non? Acepto e vexo positivas que grazas ás propostas de outros grupos pois que acheguen outros puntos de vista, como por exemplo fai o señor Vilas, non? Eu considero que é fundamental estar nesta corporación para achegar cousas en positivo e non só para restar ou ir en contra de ninguén. Sorpréndeme que haxa grupos que queiran votar en contra simplemente porque lles parece escasa a proposta, pero non fagan o traballo necesario para mellorala, non? Eu fago propostas que evidentemente non son perfectas porque como ser humano non son perfecto, pero tamén me sorprende que se vote en contra dunha cuestión que nos piden os veciños de Ribeira simplemente porque ao ver de outros grupos pois faltan cousas, non? Pero non se fai esa chega de melloras. Nese sentido, eu tamén lles quería solicitar que xa que se vai a proceder a falar cos voceiros para levar adiante isto canto antes, que tamén se reúna a mesa de penalización, porque leva tempo sen reunirse, e considero que tamén teñen que tomar voz a Asociación de Empresarios, o xefe da Policía Local e outros grupos para presentar propostas non só no barrio do Monumento, senón que nós tamén temos outras propostas para o Concello a nivel xeral, non? Consideramos que é prioritario tamén manter os postos de estacionamento para os vehículos e que iso debe primar tamén a hora de mellorar o tránsito dos vehículos, non? Agradezo os votos favorables por parte dos grupos da corporación, máis nada, moitas grazas. Gracias. Bueno, simplemente decirlle que a nosa idea é efectivamente que se reúna a mesa de peatonalización, o que pasa que non estaba constituída na nova corporación, xa creo que todos os grupos teñen a posibilidade de designar o seu representante, e tan pronto este completo o que son os representantes de todas as entidades, pois xa pasaremos directamente a convocala. Por lo tanto, votos a favor da proposta o grupo, en este caso, do BNG. Votos en contra. Pois queda aprobada por 14 votos a favor e 6 en contra. A seguinte proposición é do señor Vilas sobre a consecución dunha autoridade portuaria para a Ribeira. Gracias, señor alcalde. Bueno, o Porto de Ribeira é, sin dúbida, tras os portos declarados de interese xeral e xestionados polas diferentes autoridades portuarias, unha das unidades económicas e de prestación de servicios máis importante da Comunidade Autónoma de Galicia. No pleno de xullo de 2018, este grupo municipal suxeriulle á corporación que a capital do Barbanza tivese a súa propia autoridade portuaria dentro da entidade de Portos de Galicia. Ou, como dixo o señor alcalde, un orzamento específico para o Porto de Santa Uxía que recolla as súas necesidades. Por algo é o porto que máis recada, añadeu. Por iso, o Porto de Ribeira ten que aspirar a ser un modelo de competitividade, eficiencia e sostenibilidade en todas as súas actividades, instalacións e servizos, basándose nas seguintes características. Debe ser un porto conectado, non só no referente aos medios e infraestructuras do transporte marítimo intermodal, senón tamén mediante os procesos industriais e logísticos digitalizados, as tecnoloxías da información e a comunicación,
e a eficiencia na administración, eslabón de conexión co usuario final. Debe ser un porto innovador, integrado nun ecosistema do coñecemento, transferencia e industria de desarrollo, emprendemento e accións comerciais diferenciadoras. Debe ser un porto verde, promotor de protección e conservación do medio marítimo e costeiro, que faga un uso responsable dos recursos naturais e pratique a sostenibilidade e a eficiencia enerxética. Debe ser un porto inclusivo, enfocado nas persoas e implicado na formación das novas profesións, a cohesión produtiva dos sectores vinculados co mar e as actuacións de innovación social. O noso obxectivo como representantes dos intereses de Ribeira debe de ser xestionar estas infraestructuras e garantir a fiabilidade dos servicios para contribuir á competitividade dos seus clientes e crear algo engadido para a sociedade, nun marco de crecemento azul, asegurando como valores fundamentais a calidade de todos os seus servicios, a seguridade e a saúde no traballo, o respeto polo medio ambiente, a integridade e a honestidade no desempeño profesional e nas relacións cos grupos de interese e mellora continua, na integración do porto coa cidade de Ribeira. Para poder conseguir todo o expresado anteriormente, creemos fundamental a xa solicitada xestión do Porto de Ribeira, mediante a creación dun ente autónomo xestor, tanto da infraestructura como da administración portuaria, xa sexa este ente dependente da Consellería do Mar ou, como obxectivo máis ambicioso, a integración do Porto de Ribeira xunto co Porto de Vila García nunha autoridade portuaria da Ría de Arousa, considerando esta como de interese xeral e dependente, polo tanto, só do Ministerio de Fomento, e gozando da autonomía administrativa e financiera que rexen nos portos de Estado. Por todo isto, o Grupo Municipal Socialista no Concello de Ribeira presenta para a súa consideración e aceptación polo Pleno Municipal a seguinte acordo: que o Pleno do Concello de Ribeira inste ao Goberno galego para que se dirixa ao Goberno de España para a consecución da Autoridade Portuaria de Ribeira, integrando este ente nunha posible futura Autoridade Portuaria da Ría de Arousa, suxeita á coordinación e control de eficiencia que corresponde ao Organismo Público Puertos del Estado, órgano dependente do Ministerio de Fomento e que ten atribuída a execución da política portuaria do Goberno, tendo como precedente o exemplo de integración realizado co Porto de San Cibrao no Porto de Ferrol, creándose a Autoridade Portuaria de Ferrol San Cibrao. Gracias. Gracias. Grupos que deseen intervir. Señor Ferrón, ten a palabra. Ben, en principio, me parece aceitada a proposta que fai o PSOE, pero tamén me parece un tema complexo, e entón que imos agardar, ou vou agardar o que se desenvolva ao longo da sesión e para fixar a postura finalmente. Gracias. Gracias, señor alcalde. Señor Vilas, vostede o que nos propón é que o Pleno do Concello de Ribeira inste ao Goberno galego a que deixe unha competencia que lle corresponde á Comunidade Autónoma de Galiza nas mans do Estado español. O que nos propón é unha recentralización dunha competencia que ten o Goberno da Xunta de Galiza. E, ademais, cun agravante que teríamos que competir con Vila García, que é onde está a Capitanía Xeral, en fin, comprenderá que o Bloque Nacionalista Galego, que o que quera é máis autogoberno para o noso país, non lle vai votar a favor desto. De ninguna maneira. E máis, tal caso reclamaríamos competencias, non cederíamos as poucas que temos. E por outra parte, eu non vexo que xo sexa millor para o Porto de Ribeira, aínda que se fixera, porque se facemos a comparativa do que está pasando no Porto de Ferrol San Cibrao, as cousas non van ben. Non van ben, todo o contrario. Polo tanto, lle comunico que nós votaremos en contra. Gracias, señor Vázquez Cova. Señor Otra moción. No se preocupe, señor alcalde, por nuestro voto, se lo diré al final. Pues lo importante en este pleno eran el punto 5, subir las tasas, y para subir las tasas en el saneamiento ya ha tenido mayoría absoluta con los votos de parte de la oposición, para subir las tasas, que se recuerde. En esta moción, que no se emocione alguno,
pero tal como voy a explicar la moción. Pero vamos a ver, señor Vilas, si nos aclaramos. Le avanzo que nuestro Estatuto de Autonomía de Galicia transfiere a Portos de Galicia los puertos que no son de interés del Estado. Dicho esto, mire usted, así pues en este momento están puertos del Estado, como usted me indica en la moción, Ferrol, Vigo, Coruña, Villagarcía, Marín. Este pasa a puertos del Estado sería privar de ingresos a Portos de Galicia. Y no creo que el señor alcalde también esté enamorado de Portos de Galicia en este momento, ni nosotros, ni nada, pero creo que es más importante que esos recursos caigan en Portos de Galicia que no en puertos del Estado. Y le participo a usted, señor Vilas, mire usted, que la carga y descarga en puertos del Estado es más cara que en Portos de Galicia. Pues mira, no tenía el dato exacto, pero se lo agradezco. Se lo agradezco. Usted y yo coincidimos en algo, no con otras personas, pero usted y yo de vez en cuando. Pues sí. Esto sería ceder al final, repito, una competencia del Estatuto y dársela al Estado. Por otra parte, mire usted, señor alcalde, le voy a decir que estamos de acuerdo con la enmienda del Partido Popular en este caso. Nada más, muchas gracias. Señor Doval, ten a palabra. Hola, boas noites a todos. Gracias, señor alcalde. Señor Vilas, lendo literalmente parte da súa exposición de motivos, comenta que o Porto de Ribeira é, sin dúbida, tras os portos declarados de interés xeral xestionados polas súas diferentes autoridades portuarias, unha das unidades económicas e de prestación de servicios máis importantes da comunidade autónoma. Certamente, Ribeira é, xunto a Burela e Celeiro, un dos portos máis importantes da estrutura portuaria de Galicia, deste país autonómico. Tamén comenta que hai antecedentes no pleno do xullo de 2018 que o Grupo Municipal suxerella a corporación que tivese a súa propia autoridade portuaria dentro da entidade de Portos de Galicia ou, como dixo o señor alcalde, un orzamento específico para o Porto de Santa Uxía, que recolle as súas necesidades. Por algo é un porto que máis recauda, engadeu. Efectivamente, esta especificidade orzamentaria propia recóllese na actuación de Portos de Galicia de xeito moi especial. Ribeira é de lonxe o porto autonómico no que máis se leva invertido nos últimos 10 anos, 21,3 millóns de euros, destinados aos portos de Ribeira, con especial indicación á construción da nova lonxa. Ribeira vai tendo cumplidas respostas das necesidades portuarias, sobre todo para o 2020, conta con varias cuestións nos orzamentos de portos. Para Ribeira, convenio para o Paseo das Carolinas, 239.000 euros, dun total de 479.000. Conversión da nave de redes, 40.000 euros. Acondicionamento e reordenación da dársena interior, 400.000 euros dun total de 1,2 millóns de euros. Para Guiño, estudio das instalacións das embarcacións menores, 20.000 euros. Para Palameira, estudio de reordenación de portos, 15.000 euros. Continúa vostede dicindo que por iso o Porto de Ribeira ten que aspirar a ser un modelo de competitividade, eficiencia, sostenibilidade en todas as súas actividades, instalacións e servicios baseándose nas seguintes características: que debe ser un porto conectado, que debe ser un porto innovador, que debe ser un porto verde, que debe ser un porto inclusivo. Efectivamente, este modelo que vostede define aquí podemos suscribilo, xa que en un trasunto do porto que se define no proxecto Blue Grow se está a levar a cabo na Autoridade Portuaria de Vigo ca participación da Xunta de Galicia. Tamén di que para poder conseguir todo isto, o expresado anteriormente, creemos fundamental a solicitud da xestión de portos de Ribeira mediante a creación de un ente autónomo xestor tanto de infraestructuras
como da Administración Portuaria, xa sexa esta dependente da Consellería do Mar ou como obxectivo máis ambicioso a integración do Porto de Ribeira xunto co Porto de Villagarcía, nunha autoridade portuaria da Ría da Arousa, considerando esta como de interés xeral e dependendo, polo tanto, sempre do Ministerio de Fomento. Certamente, esta cuestión non ten un doado encaixe administrativo e máis xurídico, tanto polos contidos do Estatuto de Autonomía como polas leis dos portos do Estado. Tería difícil explicación a súa postura cando primeiro piden que se invista e despois lle regalan o Porto e os 22 millóns de euros investidos en 10 anos ao Estado. Puderon pedilo no ano 2009, cando vostedes gobernaban en Madrid e Santiago e xa facía o Goberno Central estas inversións. Querenlle regalar os cartos dos galegos a Madrid? As decisións serían máis acaídas canto máis cerca se tomen. Certamente xa vemos como é difícil proceder á desafección de zonas portuarias autonómicas para que pasen a ser municipais, para canto máis se hai que negocialo e realizado con Madrid. Os trámites, como todos sabemos, serían eternos. Certamente vemos como transmitir calquer cuestión se realiza antes en Santiago que en Madrid. Tamén terían que informar aos seus usuarios das posibles subidas de tasas que este cambio que propoñen pode traer, como decía o señor Vicente. A tasa CIS... Vaya rematando, señor. Ben, a tasa CIS de actividade económica no Porto pode ser considerablemente superior na Administración do Estado. Portos de Galicia entre 1,2 da cifra de negocio e o Estado 7%. Bueno, e para rematar, e dependendo, por todo ello presentamos a seguinte emenda de sustitución. Que o Pleno do Concello de Ribeira insta ao Goberno de Galicia, a través do ente público Portos de Galicia, a cometer nos portos do término municipal de Ribeira as actuacións previstas e comprometidas, así como a investir nos mesmos a menos unha cantidad suficiente para manter as súas instalacións en condicións operativas de seguridade e mantenimento. E segundo, que o Pleno do Concello de Ribeira inste ao Goberno da Diputación Provincial da Coruña, dentro das súas potestades, para o nomeamento dun vogal no Consello de Administración do Ente Público de Portos de Galicia e nomear representante procedente da Corporación Municipal de Ribeira. Do mesmo xeito, instar a Portos de Galicia a modificación dos seus estatutos para que dentro do seu Concello de Administración estean representados os portos máis importantes por volumen de descargas e facturación da súa competencia. Moitas gracias, señor alcalde. Gracias, señor alcalde. Bueno, entonces, vendo esta emenda de sustitución, que quedaríamos? Con un representante ou con dous dentro do Consello de Administración de Portos de Galicia, según vostede? Porque aquí pon dirixirnos ao Goberno da Diputación da Coruña para nomear un vogal no Consello de Administración e despois volve a instar a Portos de Galicia a modificación dos estatutos para que dentro do Consello de Administración estean representados tamén os portos máis importantes por volume de descargas e facturación. Que? Entonces, que? Dous? Xa yo explico eu. Vale. Bueno, sobre o tema que medido o punto 1, entendo que nós levamos pelexando con Portos de Galicia polo menos 20 anos, porque Portos de Galicia non nos fai caso nin en pantaláns, nin en servicios de agua, nin en servicios de electricidade, nin en nada. Eu considero que o ideal sería unha autoridade portuaria propia que nos dera o control sobre a situación portuaria do Porto de Ribeira. E por eso preparamos esta proposición, porque o considerábamos ideal para nós, xunto con Villagarcía, que é actualmente a autoridade portuaria. Sin máis, non vou a aceptar. Gracias. Vale, vamos a ver. Non vou a meterme no resto dos puntos, simplemente explicarlle o segundo. Hai unha forma inmediata de que estemos representados no Consello de Administración, que a Diputación Provincial pois nomee a un representante que diga esta corporación como o representante da Diputación Provincial, que xa me dirá pois a quen nombra. Nombrará un diputado de alí ou que sea, cando pois lle estamos pedindo que nombre a alguén daqui. Eso sería o inmediato. O que non é tan inmediato é que se podan cambiar uns estatutos, que esos estatutos contemplen que os puertos por facturación ou ben por o que é descargas máis importantes de Galicia
estén representados, pero eso xa sería definitivo, é dicir, unha cousa é temporal, que sería que a Diputación confiara en unha persona de Ribeira para representar a esa institución, e outro xa sería que de forma definitiva nos estatutos de a entidade Portos de Galicia necesariamente teña que haber un representante deste porto, que pode ser un político ou pode ser o patrón maior de calqueira de as cofradías de aquí. Iso é o que se pretende con esta enmenda. O resto, creo que xa llo dixeron os grupos, é renunciar a unha competencia que dificilmente se justifica que un puerto que non era de interés do Estado pase de novo a ser interés do Estado, e despois ten que facer unha autoridade na que estemos con Vilagarcía. Para iso eu casi apostaba, oiga, que sigamos sendo puerto de interés general do Estado como éramos e teñamos a nosa autoridade portuaria propia, pero cos de Vilagarcía a verdade non me fai moita gracia. Con respecto ao que é a Xunta en estes momentos está cumplindo a nova directora con todo o que se comprometeu nas reunións tanto cas cofradías como con nós, e nós vamos a dar ese voto de confianza que perderá efectivamente se non cumple co punto primeiro. Entón, se lle parece, pasamos a votar a emenda de sustitución e, en caso de non ser aprobada, pois pásase directamente a votar a do señor Vilas. Votos a favor desta emenda de sustitución? Votos en contra? Abstencións? Claro. Sí. Vale, pues sí, tamén. Vale, entonces son 3 abstencións, 17 votos a favor, queda aprobada o que é a emenda tal como estaba presentada. O seguinte punto é del señor Ferrón sobre a regulación dos debates da sesión plenaria. Ten a palabra o señor Ferrón. Boa noite. De novo, de martes imos para mércores. Ben, fundamentalmente, esta proposición está presentada por tema de regulamento e desenvolvemento dos debates e deliberacións no pleno municipal. E fundamentalmente, vamos a ver, a mí se me propuso incluso que si creía conveniente igual retirar esta proposición en aras de que se establecera un regulamento interno, un regulamento orgánico municipal no Concello que recollera todos estes aspectos, pero ben, eu que me quería centrar non me pareceu con todos os respectos adecuado eso. O que queríamos entrar con esta moción era que en aspectos moi concretos de desenvolvemento dos plenos e aspectos, ademais, que, bueno, igual os concelleiros ou a nivel de pleno non temos moitas posibilidades de entrar en esta cuestión, e é que co regulamento que sai actual, o regulamento que está vixente, nosotros entendemos con criterio modestamente en canto a criterio xurídico, de que hai aspectos do actual regulamento e da regulación que rexen nos plenos en xeral a nivel de Estado e a nivel deste pleno que non se están cumplindo adecuadamente. E entón o que sería desexable é que as normas se tendan a cumplir, e se algunhas normas nos parecen que realmente son injustificadas, pois entón, se entra dentro da lei, habería que mirar de modificalas. Pero se non se cumplen con determinados criterios, pois dificilmente, creemos que vai ser a solución de cambiar o regulamento de funcionamento interno. Ben, na exposición de motivos xa expliquei un pouco detalladamente de que, ao noso entender, ou das consultas que fixemos, un regulamento municipal pode ampliar dentro da legalidade o que serían os criterios que contempla o regulamento básico, ampliar en canto a dereitos dos concelleiros e concelleiras que formamos parte do pleno, e moi nomeadamente dos concelleiros e concelleiras que formamos parte da oposición ou que non formamos parte do equipo de goberno. Ben, en ese contexto, nosotros entendemos que se está contemplando a veces, e nosotros contemplamos así, dito con
con toda a sensibilidade, intentado decir con toda a sensibilidade, que a veces hai en este labor difícil de ser presidente, de ser alcalde, de ser a veces voceiro do partido do equipo de goberno, que existe un excesivo e a noso entender injustificado intervencionismo por parte do alcalde no presidente dos plenos e, se se me permite, incluso de excesivo protagonismo que a noso entender non se justifica ou non se justificaría en canto a labor institucional que se tería que desenvolver. E entonces, nosotros creemos que tamén que modestamente deberíamos de esforzarnos por parte de todos os que conformamos este pleno, de todas as que conformamos este pleno, a que deramos un humilde exemplo do que debería aspirar a ser, un certo modo, este pleno como unha escola municipal de democracia representativa. Humildemente, pero deberíamos de intentar camiñar en ese norte, non? E entón, neste momento, por iso nesta proposición queríamos propoñer algúns aspectos a desenvolver sobre o papel non só da presidencia, sino do que desenvolvemos os concelleiros nos plenos. E é por iso que as propostas facemos concretas son que a presidencia do pleno municipal actúe esencialmente no desenvolvemento das deliberacións e debates como moderadora e reguladora dos debates. Fiel a estas funcións, a presidencia evitará utilizar a súa condición para realizar intervencións entrando a debater sobre os contidos dos temas obxecto de deliberación plenaria. Que na interpretación do dereito de quenda de intervención por alusións procure sempre manter semellantes criterios que mantén todos os integrantes do pleno. E tamén que todas as concelleiras nos esforzaremos en que as intervencións en xeral e as que se poden referir a outras compañeiras do pleno en particular sexan acordes que debía, entrecomillada, cortesía parlamentaria. Vaya rematando, por favor. Sí, estou rematando de ler a proposición. Segundo o noso regulamento, tamén pedimos eso, de que di que de promoverse un debate ten que dar por rematada a discusión que se pechará cunha intervención do propoñente. Entón, non nos parece adecuado que ese é o dereito da persoa que fai a proposición para a derradeira intervención no debate e non se pode abrir, despois da derradeira intervención do propoñente, unha intervención que supoña ou entendemos que a veces está propoñendo un turno novo de debate. E ben, e xa finalmente, que dentro do grupo político propoñente queremos expresar a nosa opinión e chamamento a todas as integrantes do pleno para que faga un esforzo nas súas intervencións para centrarse na defensa política das propostas obxecto de deliberación ao debate, intentando limitar ao máximo alusións persoais. Alusións que a noso entender a veces están desvirtuando, están producir ou incluso procuran un indesexable resultado de distraer a atención sobre verdadeiras cuestións de interés municipal a debater e enriquecer, que son realmente competencia do pleno e para as que fomos elexidas por as nosas concidadas na procura da mellor calidade de vida. E, finalmente, que estas e outras resolucións que teñan que ver con isto, é intención de que teñan, porque teñen un contido de compatibilidade xurídica, de que podan chegar a esta proposición se sean sometidos ao ditamen da Secretaría Xeral deste Concello. Moitas gracias pola atención. Gracias, señor alcalde. Bueno, realmente nós estamos bastante de acordo con moitas das propostas de acordo que nos presenta aquí o partido Suma Ribeira. Sin embargo, non sei, como sabe, existe un acordo da Xunta de Voceros de modificar o regulamento actual. Supoño que se creará unha comisión para eso. Ese acordo incluso ten marcado unha especie de cronoloxía de que no mes de xaneiro se traerá xa a primeira proposta a este pleno e creemos que en esa comisión será o sitio adecuado para debatir todo isto, co que, repito, estamos de acordo. É unha bella aspiración ou modificación do regulamento orgánico que todos os grupos, polo menos na legislatura pasada, creo que xa coincidimos en que había que modificalo. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Bueno, desde o Grupo Socialista, somos conscientes, sabedores, de que hubo unha reunión de Xunta de Portavoces donde se iba a modificar, facer un borrador
sobre estas intervencións. Bueno, estamos de acordo ca emenda de sustitución do Partido Popular. Sin máis, gracias. Gracias, señor Marín. Bueno, señores, una cosa rápida. Ya ve, señor Ferrón, el señor alcalde no le interesaba llegar a los últimos puntos y se saca de la manga un intermedio en el medio. Esto es como se trata aquí todo esto. Señor Suso, la primera vez que le saludé en este pleno hace unos meses le informé que aún no conocía bien cómo era el señor alcalde, ejerciendo de presidente, portavoz, reportavoz y todo lo que haga falta. Se acordará usted también en aquel momento de la distribución de los asientos, que el señor alcalde hacía oídos sordos. Mire usted, el exceso de intervencionismo, el decir lo que quiere, ya indicando a veces incluso, como en este pleno se vio, ya casi vaticinando el voto de cada grupo, incluso llega a esos extremos. Aquí se ve una moción, respuesta más respuesta. Si una propuesta el señor alcalde no lo ve claro, la presidencia, no se preocupe, señor Ferrón. Machaca, machaca, repite, repite, hasta que por agotamiento o por miedo algún grupo cambie de voto. Incluso si es necesario, intermedio y pausas las que haga falta. Aquí al final se desvirtúan las mociones, con enmiendas hasta retorcer la moción para aprobarla. Nosotros abogamos y diremos también que apostamos porque una moción, el ponente tenga siempre la última palabra. Por eso le voy a preguntar a usted qué dice usted de la enmienda que se ha presentado. En caso de aceptar o no la enmienda, el ponente debe tener siempre, en principio, en una moción de este tipo, la última palabra. Que se vote lo que el ponente trae a la mesa. Pero ya ve, hace un rato teníamos en el punto 5, como lo decía yo antes, el alcalde le da vueltas, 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 hasta convence a algún grupo, en este caso al Partido Socialista, ya sin límite de tiempo habla lo que haga falta, para que al final el Partido Socialista vote a favor para la subida de tasas a todo el pueblo de Ribeira, en el caso del saneamiento. En este caso nosotros le vamos a preguntar si acepta la enmienda del Partido Popular. Y como usted es el ponente, pues si usted no acepta la enmienda, nosotros no aceptaremos. Votaremos en conciencia lo que queramos, lo que decidamos. En este caso, votaremos a favor de su moción. Pero siempre el ponente debe tener la última palabra. Usted sirva lo que le voy a decir para decirle que ha presentado una moción a nuestro modo de ver muy bien elaborada y que de la que estamos plenamente de acuerdo, porque en vista de cómo este alcalde nos trata, cómo desarrolla los plenos, cómo dirige, cómo es este señor alcalde presidente, portavoz y todos los cargos que hagan falta, pues estamos de acuerdo. No sé si ahora el alcalde nos dará un intermedio para algún tema, pero si no, nada más. Muchas gracias. Gracias, señor Mariño. Es usted la diversión de este pleno, sí, señor. Tenga palabra, portavoz do Grupo Popular. Gracias, señor alcalde. Bueno, señor Mariño, vostede ben que aproveitou o intermedio, ademais, gustosamente, incluso estivemos esperando a que chegara o seu compañeiro Emilio. O alcalde lo permitió. Si non, e nós esperámoslo gustosamente. Non hai ningún problema. E, bueno, señor Ferrón, de verdad que me sorprende, como decía o compañeiro do BNG, que presente esta proposta. Pois creo que houbo unha xunta de voceiros a que vostede máis eu, ademais, pois acudimos a un órgano de goberno que se falou exclusivamente das particularidades e posibles discrepancias, que ademais temos todos os grupos deste Concello co actual regulamento orgánico municipal. Vostede di que non cree conveniente retirala. Bueno, tendo falado deste tema, eu, a verdad, é que tamén con toda a miña sensibilidade o considero certa deslealdade, porque, en fin, tiñamos ese acordo e vostede, pois, decidiu de igual xeito, pois, traelo aquí hoxe. Pero, bueno, coincidimos, como digo, que este regulamento, pois, presenta certas confusións, incongruencias, mesmo, si quere, pois, injustizas. É o que temos neste momento. Hai que decir que, ademais, no seu momento se aprobou por unanimidade. E vostede, pois, nos ven aquí a dar conta de que efectivamente se leu o regulamento. E expón, pois, o que non lle gusta ou que non considera, pois, de xustiza. Pero non se trata deso, porque este equipo de goberno, ademais, se comprometeu, e ademais o reitero na miña enmenda, pois a traer, cunha cronoloxía específica, pois ese borrador de modificación do regulamento ante todos os grupos para buscar un consenso e que se poida, ademais, aprobar outra vez por unanimidade como foi no pasado. E, ademais, señor Ferrón,
como vostedes saben neste pleno, pois se incurren en certos comportamentos ou accións que se atopan fora do regulamento, pois por costume ou por tradición. E ademais é que se lle fixo saber ese día. Eu creo que ademais quedou moi claro. E se determinou pois que ata que houbera un cambio de regulamento, pois que así o seguiríamos facendo. Por iso falo de que me resulta pois sorprendente esta proposición. E bueno, podolle poñer exemplos, porque o incumplimento do regulamento, como vostede sabe tan ben como a min, esta moción, en vez de ir agora, pois no punto 13, pois podería ir no punto 16, porque iría por orden de grupo con máis a menos representación. Entón, seguramente, hoxe xa non se houbera debatido. A min, personalmente, non me parece xusto. Polo tanto, nós non poñemos tampouco obxeccións a ese tipo de cousas. O número de propostas. Pois o número de propostas por grupo é de unha por pleno. Aquí hoxe houve grupos que presentaron unha, que presentaron dúas, 3 e ata 4. Polo tanto, penso que o máis apropiado neste momento é que apoien a emenda que presentamos dentro do Partido Popular na que buscamos ese consenso. Un consenso, ademais, con responsabilidade democrática. E non só, pois, o que a vostede hoxe, pois, ao seu xuicio, pois, lle parece, xunto tamén co señor Mariño, que está, pois, moi de acordo con ese asunto, pois que non lle gusta a maneira de presidir ou de moderar por parte do alcalde. Pois mire, o alcalde, según o artículo 112b, pode falar antes das proposicións. Podería estar facendo unha exposición de motivos bastante antes de que a fixera calqueira dos grupos. Pero vamos, o dito, a min me parece, e insisto, que debemos chegar a un consenso democrático, e de verdad creo que a emenda que presentamos é o máis lóxico para seguir ademais con esa palabra que se tomou nunha xunta de voceiros e que creo que en ese momento todos estivemos de acordo e que deberíamos manter. Moitas gracias. Gracias. Vamos a ver, eu, de verdade, despois de tantos anos en política, acabo de escoitar unha cousa que é o contrario da política, que é que non se podan presentar emendas. Outra cousa é que o regulamento poda especificar que esas emendas estén dictaminadas ou non dictaminadas, pero non presentar emendas significa tanto como decirlle aos grupos que se poden enrocar nas súas posturas e que non teñen a posibilidade de dialogar e de acercar posturas. Alucinante. Se esa é a sociedade que queremos, alucinante. A miña, polo menos, é a sociedade do diálogo, de intentar chegar a acordos, que a veces se chega e a veces non, pero ao final o que gana é a maioría. No, perdón, señor Mariño, o que gana é a maioría, perdone, pero cando a usted non lle gusta que a maioría dé a razón ao alcalde, non ten ningún problema para decirlle que é porque se venden, porque el alcalde ya lo consiguió, que es muy astuto, pues igual resulta que se tiene que replantear que soy más listo que usted. Igual pasa eso, e usted non foi capaz. Yo tamén teño que aceptar cando perdo unha moción ou cando perdo unha proposición, porque esa é a democracia. Ahora, cando non lle gusta, entonces dices que a oposición está para oponerse e non se opusieron. A min, de verdad, que me parece alucinante o que vostede dixo. O resto eu non vou intervir. Esta vez, como ainda non acabamos o tempo do meu partido, vou a deixar acabar ao señor Ferrón. Pero, señor Ferrón, recorde que na Xunta de Portavoces, precisamente, acordamos que lle presentáramos unha proposta para que vostedes fixeran suxerencias. Porque hoxe non facería falta dar un descanso para acabar ás 12 se só presentaran ustedes a única moción que lle permite o reglamento. Vale? Entonces non miremos solo o que lle beneficia ou non lle beneficia a ustedes, porque se vai ao 126, en todo o que sean mocións de urgencia, que igual por asimilación podía o meter vostede no 112, o alcalde pode rematar. Porque o alcalde é o que dirige o pleno, pero tamén é o presidente do goberno deste concello. Por lo tanto, esa é a diferencia que non ocurre nun parlamento. O legislativo é o legislativo, o ejecutivo é o ejecutivo, pero en calquer parlamento hai determinadas cuestións dos do goberno nunca ten nin tempo. Nunha comparecencia fala o que lle dé a gana. E pode intervenir en calquer momento. A cuestión diferente é se abre ou non abre debate. Eu intento, evidentemente, mirando os tempos, non abusar cando menos da miña posición, pero creo que teño un doble papel como alcalde e teño un doble papel como
intentar xa poñer orden e dirixir isto. Pero, bueno, o noso compromiso é presentarlle a ustedes unha proposta de reglamento que poda ter a mesma unanimidade que tuvo a que estamos aplicando ou quasi aplicando, que foi que todos votaron a favor. Que todos votaron a favor. Le parece, señor Mariño? O sea, son capaz de que todo o mundo me dara razón. Fíjese, sin que ninguén insultara ao outro por dar máis razón. Ninguén se vendeu. E todos votaron a favor do que hoxe estamos a vivir aquí a través do noso reglamento. Pode rematar, señor. Ben, vamos a ver unha cousa. É moi difícil buscar un equilibrio entre que se diga que haxe unha confidencialidade do que se debate nas xuntas de voceiros e traer aquí o que cada un lle conveña. Eu vou pedir, en adiante, que cando haxe un acordo na xunta de goberno se plasme ese acordo, perdón, na xunta de voceiros que se plasme ese acordo e que salgamos todos dali sabendo que iso é un acordo. E cando opina unha persona, opina outra persona, e non vou a pensar o que se opina ou non, fundamentalmente nas xuntas de voceiros hai unha persoa que a preside que fala moito nas xuntas de voceiros e di un montón de cousas, o que sea, e nalgúnas un pode estar de acordo ou pode non estar de acordo, non? E entonces que isto que entonces sería bo, igual porque eu por incapacidade intelectual ou por ser novato, que sexa, a veces pas vos das reunións pero sin saber se algo foi un acordo ou non. Pero alguén pode falar unha cousa, decir unha cousa, e efectivamente se fala sobre auditorio, se poden dicir cousas do auditorio, se está a favor ou está en contra, se se quere aumentar o presupuesto ou non, eu dali non salí con unha idea de respecto desto, non? Eso en primeiro lugar. E segundo, que xa dixen antes, e é que son temas distintos, e é que eu o que digo é que o actual regulamento hai cuestións que non se está cumprindo, e creo, ademais, que a legislación, a xurisprudencia ampara que precisamente as modificacións que haxa dos regulamentos sexan para dar máis capacidade de actuación aos concelleiros e ás concelleiras e non en concreto aos partidos de oposición, e hai moita xurisprudencia a ese respecto. Vale. Ahora, non vamos a entrar en esta cuestión, simplemente decirlle que é un tema totalmente distinto e quere decir que aproveitar en esta cuestión para decir, vale, se fai un novo regulamento, correcto, se fai un novo regulamento. Como vamos a interpretar o novo regulamento? Vale? E entonces, cando... Vaya rematando, por favor. Sí, entonces que simplemente facer fincapé en que continuamente estamos padecendo, desde logo eu, como concelleiro da oposición, interpretacións ou intervencións ao final, a veces de propostas que presentamos nós, que creo que non hai lugar a que as faga un presidente dun parlamento, dun concello, a hora de que ten que estar moderando. E isto que creo que queremos deixar aquí ben claro e que, de alguna maneira, se teña constancia a ese respecto e que cando se faga en outra ocasión, insisto, e máis outra cuestión, insisto, en adiante vou preguntar antes de sair da xunta de voceiros o que son acordos, o que son as conversacións, o que fala un, o que fala outro. Entón vou a pedir eso, porque senón o máis son, bueno, pois conversacións que se manteñen, o que sei, que se chega a acordo ben, e o que se acordo non, porque estamos cun preacordo de que en principio non se iban traer aquí cousas da xunta de voceiros ou isto, e eu xa escoitei para rematar que eu xa non fora espabilado bastante en algunha xunta de voceiros, e se non me espabilara na xunta de voceiros, que me espabilara en outro momento para outra vez aprendera. E isto xa se dixo neste pleno, por parte de quen agora me está dicindo que teño que rematar o meu pleno. O medio de intervención. Ten que rematar, porque yo di o reglamento que xa excedeu o tempo. É máis, tan malos son que fai 16 minutos que tiña que haber suspendido este pleno, e, sin embargo, usted está falando. E, polo tanto, si en vez de falar o que fala, leer o reglamento, sabría cal é o papel que ten a xunta de portavoces, porque non ten nin idea do que é a xunta de portavoces. Pero ninguén pode decir aquí que o compromiso que se adquireu por parte deste alcalde foi presentarlle a vostedes un novo regulamento para que fixeran as súas sugerencias. Ninguén o pode decir. Non, diga usted se non o dixen. E o resto dos grupos que me deixen aquí por mentireiro de decir que non o dixen. Así non preguntamos yo ao señor secretario que estaba ali presente se o dixen ou non o dixen. Porque xa está ben... Eu non teño nin idea, non teño nada que decir. Pois, claro que non ten nada que decir, e o que dixo non ten nada tampouco que ver co reglamento. Entonces, eu lle dixen en aquel pleno, en aquela xunta de portavoces, porque o señor Mariño aquí, en aquel pleno,
Pideu a palabra do señor secretario cando non tiña que habela pedido. E puxo en discusión precisamente nun momento, perdón, señor Mariño, non me interrumpa, porque senón volvemos a aquello, nun momento que efectivamente podía tener razón o señor Mariño con respecto ao que era o reglamento. Pero eu que non quería que fora a prensa o señor Mariño a dicir non quixo o alcalde que se votara isto cando non se poden tal, cando había 16 incumplimientos do reglamento no mismo pleno. E comentellos a vostedes. E se queren volvo a ler os 16. Entonces o que non pode ser é que se me pida que só cumpla os que podan beneficiar por costumbre ao alcalde e non os outros 14 que lle benefician a ustedes. Por eso eu o levei ao pleno. E como non quería que volvera a surgir esa discusión, dixen, vou a presentar. E co señor secretario, además, lle dixen, vamos a presentar un novo reglamento de organización de debates para que ustedes fajan sugerencias. Pero volvo a repetir, o que hoxe en día, si quer, aplicamos a rajatabla, é o que aprobaron os 21 concelleiros que estaban aquí. E entonces, se queren, eu só remato cando son as mocións e falo cando me dé a gana, cando sean as súas proposicións, para presentalas eu, como di, cando dice el 112, que podo posicionarme sobre los ditámenes e propuestas, vale? Pois como ben ditaminado eu falo. Entonces o que non me poden, ainda por encima aquí, que parece que eu son o ditador de non sei canto, é cando vostedes están, volvo a repetir, sobre o reglamento a recibir cantidad de beneficios que non lle conceden o reglamento. E parece ser que a mí me queren sacar o que eu poda falar, porque é verdad que eu teño que moderarle a todos ustedes, pero á vez eu son o representante de todos os ribeirenses e o do goberno, e o goberno sempre ten algo que decir no posicionamento de un pleno, porque ao fin e ao cabo é o goberno que vai a ter que cumplir ou non o que este pleno decida. Por lo tanto, a súa opinión é unha opinión cualificada, non interesada. Dito eso, sendo as 12, e antes de que sean en punto, pois vamos a someter a emenda a votación e posteriormente, se non está aprobada. Ya tuvo su tiempo para decirlo y no lo dijo. Pero perdón, señor Mariño, él tiene que decirlo en sus dos intervenciones y además no tiene, él simplemente lo va a decir con su voto, porque no puede decir si se vota o no se vota, o no se leyó el reglamento. No me preocupa, la que tenga lo va a saber cuando levante la mano. Pero si él quisiera que usted la supiera, mire, por favor, no lo vuelva a interrumpir. Y le llamo al orden por primera vez. Si o señor Ferrón quixera que vostede supera o que pensa da miña emenda, se hubiera posicionado. Porque tuvo 10 minutos, vale? E se non se posicionou, vai non a saber usted cando levanta o brazo. Votos a favor da emenda do Partido Popular? Votos en contra? Vale, pois queda aprobada a emenda e se traerá esa modificación do reglamento. Moitas gracias.